Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 119. Benvidos e benvidas unha semana máis, penúltimo 11 galego da xornada. Que tal, como andades? Jatalín, boas noites, Noraboa, Ponte, Udeurense, Montañeiros, sí señor. Tsunami que decía, imos rapaces, que tal, como andades? Grazas por acompañarnos outro luns máis en directo aquí en Fica coa bola, penúltimo 11 da tempada. Antes de nada, Antón Vieites, que tal? Boas noites. Que pasa? Boa noite, como estás? Todo ben, ou que? Moi ben, moi contento. Vaya fin de semana, tivemos de todo. Vaya semana. Tamén, Tamén, sí, eu marchei por aí, pero sí, é verdad que hubo xornada o xoves, é verdad, sí. Semana tremenda, semana maravillosa, semana das que gustan e que non queda nada, querido, quedanos 3 semanas de tempada e despois xa vía playoff todo e con menos partidos, menos equipos e menos cousiñas. E máis en xogo. Madialevo, parabéns, di boa noite tamén por aí. Claro que sí, puido festexar o ascenso da súa Unión Deportiva Ourense. Podería ser hoxe, en vez de 11 galego da xornada, 22 galego da xornada, porque quedaron fora moitísima xente, xa o anticipamos. Entre eles, por exemplo, Borja Iglesias, que marcou un hat-trick, pero xa sabedes que en Fica coa bola somos de analizar vitorias, entón, pois, quedou no tinteiro tamén outra moita xente. Como dicíamos, nunha fin de chea de ascensos, do Pontevedra a Primeira Federación, o Udeurense a Segunda Federación, Montañeiros a Terceira Federación e o Antela a preferente, así que houve moitísima festa por Galicia. E que lle gusta máis a Fica coa bola que a festa? Pois moi poucas cousas, así que aquí tiñamos que estar. Houve moita resaca, así que o primeiro de todo, Antón, que mellor para recuperar forzas que unha boa tortilla, non? E as tortillas, as mellores, son con el huevo de la abuela, claro que sí, os ovos da boa. Sí. Home, claro, Antón vese agotado, di, sí, está canso, pero non hai Estou nada. moi canso, porque qué? non comín ovos, levo todo o fin de semana sen comer ovos. Debe ser por iso. Non hai tortilla de ovos da boa que non recupere unha boa resaca. Iso en man de santo, el huevo de la abuela cura calquer tipo de resaca. Así que os mellores ovos do mundo, no día e no Carrefour, de Melide para o mundo enteiro, dos irmáns Casal, imos co bazo da xornada. En este 11 galego 119 non lle faledas de tortillas aos do Alondras, di Madialevo. Ben tirada. Señor Pablo Manolo, ríndose por aí. Alondras veuno en San Pedro en directo, eu testigo delo, di Adrián Tsunami tamén por aí. Dicía que neste 11 galego 119 o bazo vai evidentemente para toda a familia da Unión Deportiva Ourense por un ascenso histórico, dende a herdanza dese sentimento do C de Ourense en 2014, pois 6 ascensos en 11 anos, pero evidentemente o máis importante é o deste ano, porque van xogar por primeira vez en categoría estatal na Segunda Federación. En este 11, o certo é que, Antón, de prota cambiamos varias veces. Non sabíamos moi ben a quen atacar, quen ia estar menos afectado pola festa de onte. Iso é así, hai que recoñecelo. E queríamos estar un pouco coa xente que consideramos parte do escudo, non? Eses que levan máis tempo e, sobre todo, pois, cos que estiveron xunto tamén con Varo e Osián naquele ascenso que puidemos gravar, que puidemos gozar, que puidemos disfrutar o ascenso en Meis da Unión Deportiva Ourense, ese regreso a terceira dende a preferente, que foi moi especial para nós, que marcou evidentemente un antes e un despois en Fica coa bola, e por iso hoxe, pechando un pouco o círculo, ainda que lle queda lóxicamente moita vida na Segunda Federación a Unión Deportiva Ourense, pois estar hoxe con Viti e con Champi. Pero antes, porque un dos dous anda sen voz, un pequeno vídeo introdutorio grabado por Carlos Julio González da festa en Concepción Arenal. Un abrazo moi grande aos seniors de Fica coa bola, que desde fai moito tempo seguídenos a nós e animádenos como esquimais. Unha aperta moi grande, moito aprecio de toda esta xente que nos sigue, de toda esta xente. ¡Vámonos! Os quiero mucho, absolutamente a todos los que estáis aquí, a los que os conozco y a los que no, por el simple hecho de que seáis
Claro que sí, grande Viti, como lle quera a xente de Ourense, Aura di Pablo por aí tamén, grazas tamén a Pablo, grazas a Carlos Julio por enviarnos este vídeo, e agora sí, imos cos protas, en teoría quedamos cun rapaz de Cangas que anda por aí un pouco as súas cousas a ver se nos atende. Ten unha cabra por cadela, ese o chiste que tanto marcou tamén aquel ascenso en Meis, así que non sei se andará con máis xogadores de Ourense ou non. Raúl Champi, que tal? Boas noites. Hola, que tal? Boa noite. Isto é historia, isto é historia da comunicación, do xornalismo e do fútbol galego, claro que sí. Que grande, Champi. Bueno, primeiro de nada, parabéns, home, é o primeiro que hai que dicir. Que tal? Que onde andades, que facedes, canta xente tes por aí ao redor? Que tal? Moi ben, aquí celebrando o ascenso merecido. Sufrí. Para, hombre, no. Esto lo cortáis, bueno. Estamos en directo, Champi, estamos en directo. Eu ia preguntar que tal a resaca, pero que claro, tomaste o pé da letra iso de que a resaca cura se bebendo máis, entón ainda non deu tempo a ver resaca, non? Que va, non é resaca. Ya mañana a entrevista me ya te digo que Cuidado. Recupera ben o Champi, parece un xuvenil, dicía Madialevo. Pablo que decía que boa cara, xa lle preguntaron pola cadela ao acabar o partido, iso que a primeira botella de champán non eran capaces de abrila. Que vos pasou ca botella de champán? Paco, el lutillero al final es flojo. Al final los petos tampoco los lava el cabrón. Nah, es flojito, el Paco es flojo. Y otro. No, mira. Antón, nadie, veña. Sabemos ou temos unha aproximación de cantas cañas van en 36 horas? ¿Aproximación? Aproximación... Entre 20 y 40. Bueno, unha por hora, está ben. Non está mal. Non está mal. Teño un vídeo tamén por aquí. Pasa que ti non o vas a escoitar, pero despois tradúzoche tamén o que dis no vídeo. Non sei se esta estrategia tiñala pensada xa da casa ou non. Imos escoitarlo, poño primeiro a xente, despois contoche o que dis no vídeo. Elena, si no llego en 20 minutos, vuelve a leer el mensaje. No vídeo dixeches, Elena, se non chego en 20 minutos, volve a ler a mensaxe. Esa viña preparada da casa ou pensáchela no momento? No, la pensé ahí y dije, bueno, voy a hablar poco, así una frase me salga, porque si empiezo a hablar, digo una fijo de la Virgen, digo, la de Joaquín que la contó hace poco, y la conté mal, también te digo, la conté mal porque el mensaje tal, no sé qué, 20 minutos llego y si no vuelvo a leerlo, pero que dije lo que dije. A ver, xa vemos o estado no que está Raúl Champi agora mesmo, pero quero que repartas méritos, quen chegou máis tarde, quen a mí falaronme dun MVP por aí de parrilla que ia tamén un pouco pasado de rosca pola noite. Vimos os pasos prohibidos de Pol Bueso, o propio Borja, o míster, recoñeceu hoxe que tiña unha resaca ben merecida. Ademais de ti, quen estivo moi activo pola noite? Contanos. MVP diría Gastón Cellerín. Da tempada ou da noite? Da noite. Dale, Antón. O que está claro, Champi, é que había moitísima xente na Coruña, xa deixando un pouquiño de lado o alcohol, e había moitísima xente cando chegou o autobús. No estoy, perdón. Dicía que había moitísima xente con vos na Coruña no partido, e tamén cando chegades a Ourense e baixades do autobús, toda a xente con lume. Ourense estaba cheo, Ourense, cidade pequena, xente nos apoia. Sí, non sei por que la boca, joder. Tante chivando as respostas, Champi? Es que ¿qué habla Samu? Samu, contanos, a ver.
ao final Ourense é unha cidade pequena na que toda a xente nos apoia, tanto nós como a outros clubes, e queren o mellor para, bueno, pues para todo o fútbol da provincia. Mira, pero a mí non me des a resposta de teletipo. De ChatGPT. No sé, mi yo natural, o sea... ¿Sabes quién te puede responder mejor a esta pregunta, Varito? Varo, a ver, veña. Hola, Varo, ¿qué tal? Hola, amigos. Tenéis que usar traductor, me parece a mí. ¡Varo, varo! ¡Varo, varo! ¡Varo, varo! ¡Varo, varo! Madre mía, vaya recital está pegando esta gente. A ver, va a pasar a la historia pero este programa, creo. O mesmo recital agora mesmo que durante a tempada. Son unha derrota, quero dicir, estades ao mesmo nivel. No, si a verdade é que o ano foi espectacular. Unha derrota en toda a liga queda fácil decirlo, pero a verdade é que é unha locura. Eu creo que dá igual a categoría. Conseguir só perder un partido é algo que co tempo se vai valorar e eu creo que é momento de disfrutalo e seguramente cos anos nos demos conta da animalada que estamos facendo. Pásame a Champi, que lle quero facer unha pregunta aí máis... Un saúdo. Outro saúdo forte para todos os que andades por aí, grazas. Champi, onte na radio preguntábanche por que significaba este ascenso para ti, de quen te lembrabas, mencionache evidentemente a Gabi Sanín. Quero que amplíes agora un pouco, que significa Gabi Sanín, co que por certo houbo videochamada onte despois do ascenso. Moita xente, o Ourense conseguiu o ascenso este ano, pero moita xente quedou polo camiño, Rojo, Hugo García, Gabi Sanín, o propio Jorge de Dios. Que significa para ti Gabi Sanín e por que dis iso de que Raúl Champi non estaría nesta Unión Deportiva Ourense sen Gabi Sanín? No, porque ao final Gabi Sanín, o primer ano que cheguei aquí, foi todo, porque ao final, si Gabi Sanín non estuvera no Ourense, si non firmara ese ano, como firmei eu no Ourense, pues non seguiría no Ourense, porque eu ao final son un chaval que non saliu nunca da casa, nunca saliu de Cangas, e Gabi Sanín conocía no dunha etapa na Arosa Cup de Alevins que xogamos, el era, era un ano maior que a min, tiña, 9 anos e 8, e chamei, non dixenlle, mira Gabi, chamou Ourense e tal, vou a firmar ali, ti vas, e eu me dixi, eu vou tan, pasei os primeiros 2-3 semanas pasei moi mal, iba cada 2-3 veces por casa, iba a casa, collía o tren, iba para casa, tal. E non me sentía máis incómodo aquí, e se non fora por ele, porque estaba ele sempre día tras miña, axudándome, diciéndome queda, que tal, non sei que. A verdad que volvía de volta. O sea, que onte podía destelo invitado á festa, non? Digo eu, ou tiña lío el? Onte estuvo, Gabi. Estuvo, parece a mí. E como estaba? Estaba como a vos ou algo mellor? Estaba peor, imagínate, estaba peor. Deuche tempo a asimilar xa o que significa este ascenso da Ourense ou aínda non? Aínda vai quedar tempo para asimilalo? Porque agora tedes que seguir competindo, claro. Ou xa ides ir de vacacións? No, hai que competir. O mércoles hai que entrenar, hai que tomarlo serio, que al final quedan 3 partidos, hai que xogarlos. Ao final hai que intentar gañar todo e quedar campeóns aos máximos puntos posibles. E que significa este ascenso? Significa todo, en plan, donde quere estar o club, donde quere estar a cidade, donde debería estar o equipo da cidade. Mira, a maceta que tes algo que homenaxe a Viti, non entendo. É homenaxe a Viti, sí, debe ser. Sí, é Viti. A ver, José e Viti. Esto é historia da comunicación, de verdad. Falache algo con Viti hoxe, porque estaba completamente sen gorxa. Mandoucho marrón a ti, que o saibas, que en principio íamos falar con él. Vino aquí hace pouco, tomou unha Coca-Cola, anda floso hoxe, pero porque ayer pegou recitalo. Outro polo que hai que alegrarse especialmente deste ascenso, porque é un tipo que onte dicía que te quiero a toda a xente que sinte o Ourense como propio.
Se va Viti, é o mellor, é o mellor. Ten un corazón enorme, é o mellor Viti. Custou... É moi especial Viti. Custouche arrincar na U de Ourense, comentábalo agora, pero non sei se este ano, en comparación con outros, houbo máis descubrimentos para ti, Champi, porque tiña por aquí apuntado Antón, por exemplo, o descubrimento de Justino, Migui Fernández tamén, o rendemento de outros nomes máis contrastados como Celerino, como Pol Bueso, Alex Cobo, o propio Parrilla, que xa vimos o ano pasado. Non sei que cambiou respecto a outros anos ou ano pasado esta tempada. No, a verdade que tampouco non cambiou moito, verdad, pero sí que hubo moito descubrimento, en plan Agustino. No, al final non como xogador, non me vou a iso, como persoa, al final. Al final é un grupo de persoas que coincidiu o ano e todos somos moi sanos, moi boa xente, e al final é iso. Non me podes dicir moi sanos, ahora mesmo non me podes dicir moi sanos, joder. A cadela ben, non? A cadela ben. E a cadela ben, anda coa nena, ahora coa pequena e coa chavala, digo eu, senón... Transformouse en cabra ou aínda non? Digo eu. Aínda non se transformou en cabra, non? No, aínda non. Antón. Mira, eu fui moi pesado o ano pasado co tema dos vosos sub-23, que creo que acollichelos bastante ben, pero que se quedaran e que logo, pois, a 21 de abril hoxe estedes así, creo que fala un pouco do proxecto que ten este equipo como clube, como cidade e como todo. A ti non che escoita, Antón. No. A ti non che escoita. Fala do sub-23 que se quedaran ao ano pasado despois de facelo tan ben, e que iso fala un pouco do proxecto a nivel futuro, o proxecto en mayúsculos que ten esta Unión Deportiva Ourense. Sí, al final o importante é iso, joder, resultar xente xoven, ao final é que a xente sinta isto, que sea a xente do Ourense, do clube, do chavales xóvenes que sintan o escudo, que vayan a full, a full, que fagan caso o preparador físico bielorruso este que tenemos. Temos que ir a morte con ele. Podes pasarme o prepa un pouco? O prepa, aí está. Hola, buenos días. Hola, que tal? Moi boas. A nivel físico, como se recupera unha chea así? Bueno, siempre hay que reequilibrar el pH, es importante, y hacer un poquito de aeróbica, baja intensidad y tren superior, porque eso ayuda. O sea, que o mércores valos poñer a correr, non? O mércores valos poñer a correr ou non? Estamos debatiendo, porque yo quería hacer fuerza, pero no lo ve muy claro. Mira, pero mejor fuerza que correr. Hay que correr, pero este club es una democracia dictatorial. Ellos opinan y yo decir. Pregunta Pablo Verdeal se sabemos algo da bombilla vikingo. Es que ayer estuvimos en un sitio y había que cambiar un poco las bombillas. Yo vi un poquito más de iluminación y estuvimos quitándolas. Bueno, parabéns, moitas grazas por atender a Fica coa bola. Vale, quería... Dalle, o que queiras. Quería decir que es importante parte de este club y que creo que no se refleja en las redes sociales que hable el analista. Que hable el analista, porque el analista es importante. Analista, ¿qué tal? Muy boas. Buenas tardes. ¿Cómo estás? Todo bien. Estamos aquí debatiendo un poquito lo que fue la jornada de ayer. ¿Qué tal fue? Bien. Calmada. Unos mejores que otros, unos acaban mejor que otros, pero bien, todo bien. Molades moitísimo, de verdad. Antón, canta diferencia de analizar aí co fútbol coa borracheira, quero decir. Siempre cuando estás en directo siempre es más fácil analizar todo. En la borrachera nadie se escaquea. En el fútbol luego tienes que ver muchas cosas por detrás que igual no es tan fácil verlas. Sí, señor. ¿Algo máis por analista, Antón? No, ando aquí a los recién llegados, Noel y Oseam.
Tal. Hola, Noel, parabéns. Saludos a Fica coa bola. Moitas grazas. Hola, Osian, Saludo, que tal? Parabéns. Mira, con Osian empezou todo o domingo pasado. Sí, con Osian empezou todo, é verdad. O sea, El parqueo, se Champi, nese sei que queda moito, sei que estades de celebración, xa vos deixamos, de verdade, non molestamos máis, pero só por finalizar, nese futuro da Aude Ourense que se albisca tan positivo, entra Raúl Champi ou xa te chegou? ¿Cómo? Perdón. Que si no futuro da Aude Ourense entra Raúl Champi. Non sei, pregunte a Borja. É que marchou para Valladolid, quédame un pouco lonxe, se non preguntaba yo, Si le preguntan a ti, que te contesta, fijo, yo digo. Pregunta o campo, Champi, máis de 14 cañas e cubatas onte? Sumando todo. Sí, sumando todo, sí. Sí. Ai, non podo máis, de verdad. Dille ao campo que cando ascenda co barco vai facer o mesmo. Vai facer o mesmo, me claro. Aquí ninguén se libra. Aquí agora están pasando consulta estes, pero aínda temos máis que analizar. Champi, 1 millón, grazas a toda Aude Ourense, sodes os mellores, de verdade, molades tela. A disfrutalo, que vos quede, que logo a festa remata e hai que seguir competindo e pro ano pensar xa na segunda federación. Parabéns polo temporadón e o dito, mil grazas por este documento audiovisual que eu polo menos vou levar ata a tumba, xa cho digo. Gracias a vos. Unha aperta forte, Champi. Saúdo. Pasade ben. Ai, Antón, o que acabamos de vivir é algo histórico. Quedouche algunha pregunta no tinteiro? Porque a ti non te escoitaba moito. No, tampouco. Bueno, creo que non había nada que É preguntar. que xa chegou un momento que eu xa me sentía incómodo porque era como que estaba sentado na cadeira con eles tomando algo, pero en realidade non, estaba entrevistando. No. Esa era. Sí, moi pandémico. Sí, todo. algo así, moi pandémico, xogando un como se chamaba, un Among Us destes, pois algo parecido. Eles iban Sí. saudando a xente, bueno, tremendo do ascenso da Unión Deportiva Ourense. Só a vos se vos acorda chamar o Champion luns despois de ascender. A ver, casa moito con Fica coa bola, sí, é bonito. E é lóxico que o raro sería que non estivesen así. Eu estaría así ou moito pior, eu balbucearía. Bueno, eu estaría como un auténtico becerro. Fica coa copa. Hai que dar millóns de grazas por estar aí. Por suposto. 10 minutiños nesa mesa redonda, non? Nese coloquio. Sí, era unha mesa redonda totalmente. Ai. Bueno, xa despois falamos de todas as preguntas polo chat que quedaron así algunhas en canto ao futbolístico. Onde haxa festas e alcohol temos representación. Podes ler algunhas, contestámolas nós. Estaban debatindo, dicían. No, pero é que preguntaron por aí antes que como veíamos o Unión Deportiva Ourense a Londra xogándose a Londra o playoff. É unha boa pregunta. Xoga a vida o Alondras, non... Haberá que ver, se recupera tamén as baixas que tivo o Alondras e se recupera desa derrota dura ante o Betanzos e a ver como chega tamén o de Ourense, porque co que acabamos de ver, pois bueno, eu entendo que a festa vaise prolongar, quererán chegar ao final de ligas en máis derrotas, pero bueno, lóxicamente o traballo está feito e agora a relaxación pois é máis entendible, non? Ti como ves? Sí, bueno, obviamente o tema é que o domingo, non, o partido, en teoría. E obviamente sabemos o que pasa, non? Despois dunha festa tamén entra a relaxación, entran os trocos de que son os menos habituais, lóxicamente, para dar ese premio a todo o cadro de xogadores da Unión Deportiva Ourense. Quedan cousas moi importantes e moi interesantes na terceira. En Vilagarcía hai preocupación despois deste directo, di Madia Levo. Eu creo que a Londras gaña no Couto, di Jatalín. Bueno, veremos que acontece. A cousa é que temos os ovos, imos agora ao ximnasio. O Exalta Centro Deportivo, que onte tamén bailou a morocha no ascenso do Pontevedra ali na Sala Zenit, primeiro no Teucro, primeiro en Pasarón, despois no Teucro, despois na Sala Zenit. Quen carallo vai descender de terceira porque eu non teño nin idea, verdad? Boa pregunta, Anxo, boa pregunta, que está a cousa... Bueno, despois no 11 xa nos mollamos, non? Imos primeiro co ximnasio. Primeiro, é que temos que seguir de festa. Sí, imos por orde canónica que hai máis festas que analizar. Porque na Boa Vila ascendeu o Pontevedra, na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra temos o mellor ximnasio do mundo que é o Exalta Centro Deportivo, xa sabedes, apoiando sempre a Fica coa bola dende os inicios, patrocina o xogador Exalta da xornada.
E o noso xogador exalta da xornada xa contou en profundidade a súa traxectoria no podcast de Non Vale Furar, tedelo por aí pola súa canle de YouTube se queredes recuperalo, pero hoxe ven aquí pois un pouco como a Champi, non? Un pouco de atracada de manual a responder ante as acusacións de que onte foi un dos futbolistas máis activos na madrugada, na celebración do ascenso do Atlético Coruña Montañeiros a terceira, logo dun temporadón seu no individual e do cadro coruñés en liñas xerais. Pero antes de presentalo, igual que fixemos con Champi, un pouquiño do seu gol na vitoria ante o Miño 1-3, onde celebraron o ascenso, e algúns vídeos da histórica festa. Moi boas. Que tal? Como vai todo? Unai Pibón, dicía alguén por aí polo chat. Tes cara de Juanjo, sí. Tamén. Modelito. Bueno, primeiro de nada, vaya por diante, parabéns e grazas por estar aquí en Fica coa Bola. Muchísimas gracias a vos. Resaca do 1-10? Nada, non moita. Non moita? É peor a voz. Peor a voz. A ver, é que vimos de algo moi espectacular, non sei se estiveches vendo, entón claro... Sí, non podo dar tanta festa como a eles. A ver, pero en canto a importancia de dominación na Liga, é similar. Dous líderes moi sólidos na preferente norte e na terceira, non? Sí, a verdade que sí, Nos tivemos unha derrota máis que eles, pero bastante sólidos, considero tamén. Por repasar un pouco os vídeos que acabamos de ver, grazas tamén por envialos, o primeiro que quería comentar, houbo baile da morocha, cando se mete Jairo Arias a berrar como un auténtico becerro ali no vestiario, iso é tremendo. Xa era un estado de tolemia que era increíble. Xa penso que ningún sabíamos onde estábamos, era celebrar xa. Mira, di Jatalim, este tamén subiu onte ou está nunha biblioteca chapando, ver a Champi e despois ver isto. A primeira de Jatalim, A primeira de Jatalim. Demostrando que eres ficaboleiro, que antes de entrar aquí en directo dixeche teñolle medo a Jatalim, aí o tes. Sí. Xa me espero de todo. Onte falamos con Jairo na Radio Galega no Galicia en Goles, como que estaba emocionado, pero xa se lle pasara un pouco esa euforia do principio. Creo que tamén en canto á festa pasamos factura como que xa estaba moi anticipado, non? Como que xa houbo tanta vantaxe durante moito tempo que xa o tillades como, vale, hai que pechalo, un día vai ser o ascenso e vamos celebrar, pero realmente como que xa o anticipabades moito tempo antes, non? E bueno, a verdad que nunca estivo feito 100%, pero sí que dentro do vestiario sí que se nos notaba que ou iba a ser un momento ou noutro, sempre contamos con que se nos iba a dar, estábamos moi confiados en nos mesmos. Eu penso que desde un primeiro momento sabíamos que en algún momento iba a pasar. Para cando? Non se sabía. Sí que é verdad que podíamos mangala moitísimo e que non pasara. Eu penso que tiñamos unha tranquilidade bastante grande dentro do vestuario. El non foi a festa, non? El non foi. Foi exclusiva dos xogadores. El non foi, non quixo ir. Rajouse. No, dixo que tiña compromisos, aí non nos vamos meter. Compromisos, Ademais, nos vídeos, no gol, coido que xa había moitos colegas que xa podían anticipar que igual había troula pola noite, entón que tamén foron ali a Gallamonde a verbos. Escoitei no vídeo que un chámate Mincha ou Micha, pode ser algo así, un alcome por aí que...
Non che sei a verdade, non sei como me chamaron. Sí que é verdad que viñeron amigos meus desde o meu pueblo. Pillaron aí unha furgoneta e viñeron de reenganche da noite anterior. Apareceron ali en Gallamonda para ver o partido. Sí, señor. Había un emocionado que pedía que quitaras a camiseta incluso co gol. Sí, de feito entrou despois no vestuario a pedir que mínimo 12 copas cada un pola noite. E cantas tu matche? Nada, poucas. A ver, pois se ti tomache poucas, o mesmo que a Champi, reparte méritos aí, quen foi o MVP. Mauro, capitán, aí, emblema, andaba festeiro, non? Sí, no, Mauro deu moitísimo xogo, pero bueno, tanto el como a Nano tamén xoga moito. No campo e na noite. Antón? Sí, nada máis as dúas. Bueno, pues queda por saber ata quen foi o último a marchar, ata que hora que... Pois nada, non marchamos moi tarde tampouco, pero sí que... Cando falas aí como unha interferencia, non sei se cousa nosa, digo para que a xente non lle marche... Ti escoitas tamén eso que cando fala como que este un cable aí pisado, Antón? Sí. Verdad, pode ser que mellor. No, sigues escoitando aí como un... Tes uns cascos por aí? Esto é directo puro. Sí que teño a Play por aquí. Ollo, a que xogas a Play? O FIFA, normalmente o FIFA. Ultimate Team ou modo carreira? Ultimate Team. Sí, señor. Mira, podemos facer clubes pro preferente sur, preferente norte. Pois sí, porque con xente da preferente sur xogamos bastante aí o... A ver, fálanos. Ahora mellor. Bueno, o que decíamos, non? Tempada histórica, realmente houve moita xente que pensaba xa que, como dicíamos antes, non? Que este Montañeiros coa vantaxe que estaba collendo, pois chegaría un momento que en febreiro ia xa certificar o ascenso. Pero chegou esa primeira derrota e non sei se hubo algo de dúbidas, porque realmente foi unha xeira negativa moi curta, pero como levabades tanto sen perder, parecía que xa era un drama total e que o Montañeiros ia perder o ascenso. Sí, bueno, ao final, sempre que se perde, empezan a falar por detrás de que aínda vai liar, aínda vai pasar isto, pero bueno, sempre cando a un equipo lle vai ben, sempre gusta que pinchen, que pase algo, pero bueno, sí que é verdad que creo que nos chegamos a poñer con 12 puntos de vantaxe respecto ao segundo, como Malaxeira que perdemos contra o Negreira, contra o Santirso, penso que aí, non sei se cun partido de diferencia entre os dous, nos puxemos a 4, e bueno, sí que é verdad que a xente dicía a ver que pasa, a ver que vai suceder, pero bueno, nós dentro do vestuario sempre estivemos moi tranquilos. De feito, estábamos, penso, moito máis tranquilos a 4 puntos de distancia que a 12. Pero porque o que estaba a 4 tamén era, bueno, era Negreira, que era un recén ascendido, por decir. Era Negreira que... Sí, pero sen faltar ni moito menos, porque estamos facendo un temporadón. Non é mesmo que este un recén ascendido como Negreira, que pois fora un dos proxectos importantes como la LIN, digo eu. Sí, bueno, ao final, eu penso que nesta categoría todos os equipos teñen moito que decir e compiten por igual. Sí que é verdade que a diferencia é bastante mínima, é un partido non contra un proxecto como pode ser un Lalín. Eu penso que pouca diferencia pode haber competir contra eses equipos ou ir, por exemplo, a Escairón a xogar ali, que tamén é un campo complicadísimo. Baixar o barro. Votando para o que dixo o Jatalim, que sí. Quería que lembrases o 9-0 Olemos, e o noso vacile tamén un pouco, que dixemos que saíran de festa e tal. Sí, bueno, ao final son partidos que non hai moito que decir sobre eles. Chegan con moitísimas baixas o encontro. Nos viñamos con unha motivación increíble por todo o que nos estaba pasando, desa forma. Podía suceder doutra, pero bueno, non houve moito máis. Eu quería preguntarche sobre os proxectos que comentabas ti agora da Preferente Norte, algo que lle preguntamos tamén a Jairo no Galicia en Goles, perdón.
ao final o Montañeiros, é certo, chegan reforzos evidentemente como de Cano, que creo que o que máis resoou así nos medios, chegan tamén xuvenis do equipo de División de Honra que o Montañeiros leva tempo traballando moi ben con eles, pero non sei, claro, esta é a pregunta e a mítica, se agardabades ser tan dominadores, pero sí que é certo que dentro da categoría, cando fas o tier list do principio de prognósticos, o Montañeiros estaba chamado a estar arriba, non sei se tan arriba, pero estaba chamado a estar arriba. E como a ti que meteches o Arzúa. Sí, bueno, ao final eu penso que o Montañeiros nos últimos anos cambiou moitísimo, ahora está apostando moitísimo polo tema da canteira. Sí que é verdad que nós, cando tivemos a reunión cos adestradores para ver se íbamos a continuar, se non, sempre, bueno, é algo que se fala de que cal vai ser a ida do ano que ven. Penso que todos e cada un dos que renovamos ou viñeron ao Montañeiros era para pelear por algo bonito. Eu penso que sempre foi a idea do principio. O Atlético Montañeiro sería tan dominante no Grupo Sur porque, baixo o meu punto de vista, é unha liga moito máis impredecible. Non sei se poideche ver algo do outro grupo. Miña nai Gorxa, estou como Champions da Unión Deportiva Ourense. Sí, bueno, sí, de vez en cando sí que entra a mirar a ver como vai a Preferente Sur. Non estiga moitísimo, pero bueno, sí que sei que como o Barco, o Céltiga, o Beluso sí que están aí na parte alta competindo moitísimo, pero igual un partido sí que gañan con moitísima facilidade e despois xogan contra un de abaixo e acaban perdendo, sí que me teño visto eso. Non sei ben como sería. Dicía onte Jairo que para vos foi, que se entenda, positivo poder celebrar fora da casa do voso feudo, porque claro, en San Pedro de Visma xogan moitos equipos e en canto rematades o partido hai outro partido despois, entón que polo menos ali en Gallamonde puidestes celebrar algo máis sobre o céspede. Sí, no, eso é verdade, Ao final eu penso que o de ser un equipo de cidade ten moitas vantaxes, pero sí que ten bastantes desvantaxes, como pode ser esa. O tema do campo propio sí que é algo que perxudica, porque ao final non depende solo de ti para tema de adestramentos e partidos, sino que dependes da maioría dos equipos da cidade, neste caso. A ver, que había xente aí preguntando pidindo que te mollaras, que se vas a estar no proxecto do Montañeiros a vindeira tempada. Queda moito verán por diante, non? Vasme decir iso, non? Vasme tirar fora do... Ainda nin acabamos a temporada como para saber o que vou facer. Ainda non sei o que vou facer mañá, en 3 meses, quen sabe. Pero na terceira un Peón vai xogar seguro. Bueno, non sei, esperemos que sí. Xa non depende solo de min. Dicindo mesmo que cos da Unión Deportiva Ourense, aínda que o club non subira, tiña pinta de que o Peón vai a subir de categoría. Eu tamén o creo. Bueno, non sei, eu son moi do Montañeiros, Tipo humilde, claro que sí. El analista fútbol tes unha carta de 90 e pico de media. Sí, que para de subir xa media, Sí que teño vaciles cos colegas por eso, de a ver se me empezan a baixar a media, que ando moi chetado. Estaría guapísimo poder xogar coa túa carta no FIFA, Buah, eso sería tremendo. Sería tremendo. A ver, que estaba por aquí o chat facendo preguntas. Dicía Jatalí, Manxo, a festa de onte do Ponte pasouche factura, pode ser. Skulmar, como é compartir vestiario con Jorge Cano? Pois a verdade é que algo increíble. É unha persoa da que aprendes moitísimo, ten moita trayectoria a súa espalda. Sí que é verdade que hai veces que está xogando e dache moitísimos consellos. Eu penso que é algo que tens que aproveitar, porque non hai moitas persoas como el que te poden axudar desta maneira. E máis despois de todo o que vivo dentro do mundo do fútbol. Eres moi do monta, pero se chama o Lugo igual pensámolo máis, non? Non sei, habría que verse na situación, pero bueno, non é algo que me preocupe, eu vexo aí bastante leixos. O Lugo é un club de primeira federación, eu aínda estou en Preferente. Pero sí que é o teu club, non? É o que che marcou. Sí. É o club da miña vida, por decirlo de alguna maneira. É onde empecé a xogar e onde quemei todas as etapas de categorías inferiores ata chegar aquí ao Montañeiros. Dicía Jatalim se non che quedou esa pena, non? De non debutar co Lugo.
Sí, bueno, ao final eu penso que todo o mundo da cidade, ou do Lugo, vaya, sí que ten esa ilusión que ando de pequeno de poder debutar un día co primeiro equipo, pero bueno, de non ser así as cousas, non é unha cousa que ahora mesmo me preocupe, pero sí que teño aí un poquinho a espinita clavada de non haber seguido un pouco máis no equipo ou intentar chegar algo máis lexos, eso sí que é verdade. Di por aquí Mario Rubal que o teu clube non é o Montañeiros, non é o Lugo, é o San Ciprián. Sí, xusto Mario foi o que entrou no vestiario outro día, onte vaya, e foi o que gritaba desde a grada que quitara a camiseta, así que o meu povo e teño moitísimo aprecio. Que lle pollan o nome ao campo, joder. Como me gusta cambiar o nome aos campos, Non hai peor. Non era mala. Como se chama o campo do San Ciprián? Campo municipal de Aveiga. Aveiga, sí, señor. Guapo, sí, señor. Ia preguntar eu, non é por seguir metendo no do futuro, que xa sei que vas contestar como cholo partido a partido, pero habería máis opcións de quedar no Montañeiros se segue Jairo? Sí, bueno, eu penso que eso tamén é un aliciente. Quedarme este ano tamén creo que foi parte por el, eu penso que foi o adestrador que me descubriu de unha maneira, como ele empecé a xogar de medio centro e onde máis cómodo estou. Eu penso que sí, que é un aliciente bastante importante para poder continuar o ano que ven. Como chegue agora outro míster nun futuro e che poña de central outra vez, agora que te viche ti aí capaz de dominar o centro do campo, ostra, como xogo a bola, macho, non? Agora xa sí, que non che quitan de aí, xa. Na vida pensei que acabaría xogando aí, pero bueno, eu penso que me podo adaptar a todo e a necesidades do míster que toque en cada caso. Porque, a ver, vou recoñecer que tampouco vin demasiados partidos do Montañeiros enteiros este ano, pero sigue montando algunhas accións, por exemplo, do 9-0 aquel día do Lemos. Non é que seas un central reconvertido a pivote que eso saiba repartir, quero dicir, dancha bola pa xogala, de organizar tamén, de creación, digamos. Sí, bueno, sí que é verdad que repartes, pero pode xogar, pero bueno, o meu perfil sempre penso que é un pouco máis de defender, de abarcar campo, rebar balóns. Se teño que xogar, faigoi, pero bueno, sí que eu penso que non é a miña maior virtude. Así estaba Miquel Merino, xogando en punta ahora, Cuidado. Sí, bueno, aí sí que non me veo. Gol non? Cantos goles levas co desta finde? Este ano levo 2. Metín un contraórdenes de fora da área non son un tipo que marque moito. Non chego moita área tampouco. Así é a túa primeira aparición nun 11 galego, claro. Por eso nos quedamos cos goles e coas asistencias, e claro. Di por aquí Mario Rubal, leñero por natureza, e sección de leñeros aínda non temos. Bueno, aí sí que podría entrar máis, penso. Aí sí que podo dar máis xogo. Hai que falar con Maderas Toldo Gómez. Non pasa nada. Buscando patrocinios ata debaixo das pedras un día máis o querido Antón Vieites. Falando de Jairo, creo que o ves como un adestrador de bo futuro, creo que comentaxe tamén en Non Vale Furar que lle vías un futuro de incluso fútbol profesional. A nós tennos axudado moito nos 11 enviando vídeos e tal, e incluso vimos algunha das masterclass estas que vai pendurando por aí en redes. Ten moi boa pinta, ten pinta de tipo que controla moito. Sí, eu penso que todo o mundo o ten claro. Ao final nós no Montañeiros, que é un equipo de preferente, temos cousas que nin a maioría de equipos de terceira e hasta algún de segunda federación poden ter. Eso é increíble. Penso que temos claro que tanto como adestrador como por todo o que traballa vai chegar bastante lexos. Non sei cando vai ser, pero que chegará ao fútbol profesional ou podría afirmarlo. Vou reformular a pregunta que ten aquí Jatalim. Se tiveses que fichar un xogador que che sorprendera da preferente norte para o Montañeiros en terceira, quen sería? Xa, digo para o futuro, para o proxecto do ano que ven, porque así non me disa de non, eu quedaría cos do meu equipo porque gústame moito o meu equipo. Non, así, un que che sorprendera pa terceira, que sabe Deus quen vai quedar, non o sabemos aínda. Pues eso é bastante complicado, que hai moi bons xogadores. Váleme un por posto, e queda un TikTok maravilloso. Un por posto. Un por posto. Vou, eso xa o fixen Non Vale Furar, vou cambiarlo.
Así podría quedarme... Pero, claro, tens que ter en conta que é pa terceira. É dicir, o Claro, de Lombane sí, Fural era sí. equipo ideal da preferente. Neste caso é tamén, en canto a montañeiros, en vistas ao futuro. O sea, xente máis nova, xente que poida despuntar en terceira, etcétera. Sí, mira, eu, por exemplo, dianteiros, un que me sorprendeu moitísimo xogando contra nós, partidos que o vin, ainda non xogou na terceira, Pablo Mourinho, do Órdenes. Eu penso que é un xogador bastante interesante. Pasou por aquí tamén. Con moito show, eu penso que pode dar moitísimo en terceira federación. Despois un do medio campo, por cambiar así, Goris do Sigüeiro parece un xogador bastante interesante, todo o que lle vin. Eu penso que tamén en terceira federación podería xogar perfectamente, tamén sub-21. Así un pouco por seguir con sub-21, porteiro Adri do Santirso sorprendeume moitísimo. O Dibu. Sí, Pablo Couto do Larín. Sí, señor, estivo ben. Tes algo máis? Porque se non pídolle que se molle por última vez, creo que podemos deixarlle descansar despois da festa do ascenso. Que vai a dormir, que ten que ir a clase mañán. Sí, mañá toca, teño que volver. Hoxe non, non? No, hoxe houve Semana Santa, menos mal tamén. Era luns de Pascua. E remataches os estudios hai 40 anos, pero... Semana Santa... Sempre con eso, macho. Que estudas? Xa fago a clásica, que estudas? Estou facendo INEF aquí en Coruña. E que tal? Ben, moi ben, a verdad que moi contento. INEF para vinculalo ao fútbol nun futuro ou INEF porque che gustaría ser profesor de educación física? Claro, eu entrei coa idea de ser profesor de educación física, pero bueno, despois non sei moito que... Onde vou tirar, ainda estou en terceiro, teño dudas. Mario Rubaldi, INEF porque hai mulleres. Poucas hai, non? Unai Pibón, Unai Ligón, ai. Tamén dixo Jatalín, por suposto dando o seu azote sempre. A este paso o fútbol galego vai encher o fútbol profesional. Todos van chegar nuns poucos anos. Creo que se deben fixar obxectivos non tan altos e logo se chega, pois é éxito. Dalle tempo que o fútbol galego que é bastante grande. Temos bo nivel, no? Temos bo nivel. Sí. Aí quedou o TikTok de verdade, non o dos xogadores da preferente. Aí quedou o TikTok de verdade. Pois a última que tiña, para que te mollaras un pouco, agora que xa estades ascendidos, que hai de seguir competindo, pero bueno, xa sen a presión do que ten un obxectivo, quen vai quedar en playoff na preferente norte, e sobre todo, de cara ao playoff, a quen ves máis forte da preferente norte, quede na posición que quede, porque iso da igual, porque pode ascender o quinto, para poder lograr o ascenso a terceira. Eu penso que a cousa está bastante competida. Bueno, Negreira, Sigüeiro, diría que xa están prácticamente metidos no playoff. Eu penso que Sofán se vai meter, o último posto vai estar entre Lalín e Santirso, penso. Pero, bueno, eu penso que tal como está a cousa, os partidos que vin xoguei contra eses equipos, eu penso que o Sofán vai ser o que vai despuntar aí. Sí, señor, pois... Cuidado, Cuidado, duras declaracións. Sí. Sorprendente, Sorprendente, gustoume. Para mí, que non vi ningún partido. Aquí, como sempre, falando cun criterio tremendo. A ver, como para poñer o Arzúa, claro, entre os tres primeiros, e aí están, en fin, cousas de Fica coa Bola que somos así. Unai, 1 millón, grazas por estar aquí en Fica coa Bola, parabéns por ese ascenso que xa é histórico, bueno, que oxalá verte na terceira con eles, facendo voz fútbol e entrando nos 11 galegos. Ese test a Liga Vermella tampouco pasa nada. Bueno, moitísimas gracias a vos, a verdade que é un placer estar aquí. Unha aperta forte, tío, moitas grazas. Igual, chao. Aí estaba, pasando factura, Antón, pasando consulta, pasando consulta, porque eu creo que chega un momento que vacilamos tanto que a xente xa ven como con medo, ven cortada xa, tío. Temos que pa semana creo que lle toca ese Valdeorras, non? Bueno, non, están a 5, e van a quedar ainda 6. Hai liga, hai liga.
Sí, se empate vale, a vitoria do Céltica. Bueno, xa o analizaremos despois. Pero aí están, protagonistas do bazo da xornada, Viti coa súa gorxa afónica e Raúl Champi co espectáculo que deu. Por suposto, parabéns a Unión Deportiva Ourense por ese ascenso histórico. Tamén o Montañeiros, xogadores alta da xornada, Unai Peón que marcou, leva facendo un temporadón tremendo, non entrar aínda, así que tamén pois solventamos un pouco unha injustiza. Todo o mundo fala ben de Unai Peón. Unha débeda, efectivamente. Todo o mundo falaba ben de Unai Peón. É que é verdad, todo o mundo fala moi ben de Unai Peón. Como... É que onte meteste nas... Bueno, hoxe meteste na enquisa de Fico Cabola de quen debería entrar neste 11. E o tipo máis repetido Unai Peón. Ata él mesmo. Adri Barraca, 97, boas, moi boas, que tal? Que tal? Pois imos co resto do 11, non? Digo eu, non, queda... Ou queres comentar algo máis? Queda unha entrevista ao Exalta, unha entrevista do Bazo, Pensei que empezabas 10:30, di Adri Barraca. Non, xa levamos aquí 55 minutos. Non eran 22, non eran 22, son 12. Son 11 máis Viti. Sí, son 12, que bueno. Son 11 máis Viti, non? É así. Quedou moi guapo eso, quedou moi guapo eso. O que? Viti Champi aí postos como emblemas da Unión Deportiva Ourense. Quedou a ti? Quedoume. Vale. Entendín quedoume guapo. No, quedou moi guapo, Non dixen quedoume, tampouco dixen quedou. Quero dicir, a xente xa sabe que foi cousa túa. Jatalim di, é normal que pensaros que é as 10:30, con esta xente nunca se sabe. É verdad que po ano igual outro dos deberes é poñer un horario fixo de 11 galego. Pois a semana que ven xo a Racing ás 8:30, querido. O luns, entón, bueno, pois a semana que ven igual é ás 11, ou igual é o martes, ou... Gañou o Racing e non imos meter a ninguén no 11, somos un sinvergoñas, Sí, porque gañar o Lense ten moito mérito. Bueno, o Lense xogaba a vida, o Racing non... Sí, bueno, na portería podería ter entrado o porteiro do Lugo, Marcos Lavín, que fixo un partidazo tremendo e poñería o por 2 porque falamos con el aquí, é un fenómeno, pero finalmente decantámonos polo porteiro do filial do Lugo, que non é outro que Mini Bugui do Polvorín. Antón, un pouco premio a semana, non? Premio a semana, correcto, premio a semana. O que lle quixemos dar, non? O equipo de Alex Ortiz, que non perdeu ningún partido nos 3 partidos da semana. O filial albirmello empatou a 2 diante do Alondras no domingo pasado, sen goles no García Manso xoves, e acabou vencendo e goleando na Ribela por 0-4, pero evidentemente xa os xoves, non? Dixeronos varios ficaboleiros ollo con Mini Bugui, que salvou un punto, e de novo foi providencial ante a Sarriana, malia o abultado do resultado. Estivo moi ben tamén Hugo Padín, tanto no partido ante o Alondras, que marca un gol de falta e vital para o empate. Estivo tamén ben esta fin de semana marcando 2 golazos ante a Sarriana, Padín, pero finalmente decantámonos un pouco por Mini Bugui, ademais de por este premio a unha semana sen perder, pola vitoria tan chamativa, non? 0-4 ante a Sarriana, pois un pouco pola traxectoria de Mini Bugui, non? Que é un porteiro... Dalle? Son 2 porterías a 0 consecutivas. Son 2 porterías a 0 consecutivas, e sobre todo por un pouco recoñecemento que tivo que vivir tamén Mini Bugui con esa lesión de tan longa duración, tamén todo esas dúbidas que xurden pois do seu futuro, evidentemente, despois dunha lesión así. Tivo que facer a mili por fora tamén no Diocesano, volveu agora ao Polvorín, esa lesión. Eu creo que tamén é un premio un pouco para un gran porteiro do fútbol galego, un campeón galego coa selección, Antón. Correcto, moi bo tipo, ademais. Sí, señor. Moi bo tipo, ademais. Quen che cae mellor, el ou o irmán? Que isto, tío, non me vou a mollar aí. Tampouco teño, quero decir, non nos coñezo personalmente case ningún dos dous. Eu co irmán maior tomei algunha garima máis. Polvorín, 41 puntos, queda 9 do Arousa, xa sen opcións de playoff, pero racha cunha mala xeira. Porque claro, non ten en conta esa mala xeira o partido adiado. Serían senón 2 empates e unha vitoria nos últimos 3 partidos. De que se lesionara? Boa pregunta. De que foi a lesión de Mini Bugui? Eu creo que tirando de memoria así vagamente, o que me sona é Aquiles, pero igual non foi Aquiles. Estivo 8 meses fora, iso sí que o sei. É que o que me sona é Aquiles, pero non teño claro. Andaba por aquí antes, seguiu unos Mini Bugui. Non sei se... non
Non sei, bueno, unha lesión de longa duración. Non sei exactamente en que parte foi, pero estivo moito tempo lesionado e creo que tamén merecía un pouco este recoñecemento. Se atopas por aí, pois comentámolo agora. Pero foi algo grave. Dicía eses 41 puntos o equipo de Alex Ortiz, o filial do Lugo, que xa está salvado, evidentemente, pero que queda un pouco en terra de ninguén, porque xa non ten opción nas últimas 3 xornadas, salvo milagre. Moi preparado o programa de hoxe, o raro sería o contrario. Entón falta ya superbufanda nova, vai nos dar sorte. É verdad, non me trouxeche, poseta. Espera, porque non te vin. Non me trouxeche, poseta. Non te vin. Non que os amigos do Vilalonga deronos aí un agasallo. Telo por aí? Sí, claro. Pois ensina. Méteme un plano porque tengo que levantarme. Un primeiro plano. Espera. Un primeiro plano de Antón Vieites. Ai, ainda está roto do cruzado, Ainda está roto do cruzado. Ollo. Aí o tes, sentimento celeste. Grazas a Adrián e o Vilalonga por enviarnos esa bufanda. E ademais que me trataron genial, Todo, a verdade que tratarme de locos, evidentemente, para ser día do club con moitísima xente nun partido de proximidade entre Londras, nun festivo, trataronme increíblemente ben, coa que caeu tamén na segunda metade, non sei se che contaron, pero bueno, que había mundial en Vilalonga. Algo me contaron, sí, algo me contaron. Pero sabes que esa bufanda vai acabar aquí detrás miña, non? Sí, pasa que xa temos todas estas. Non puiden estar contigo, polo tanto, pois pero bueno, que pa semana malo será que non estei, non? Aquiles acertastes, di Minibugui. Noraboa por sair neste 11. Mira Jatalín, mira que pelota Jatalín. Primeiro dicindo que non está preparado por non saber que lesión tiña e agora noraboa por sair neste 11. Que pelota. Acertastes non, sonaban Aquiles e evidentemente son o que ten a memoria. Eso é verdad. Moito vos gusta ir polos campos trincando. Iso tamén é verdad. Iso tamén é verdad. Imos coa defensa. Parabéns a Minibugui polo seu regreso e polas 2 portas a 0 consecutivas que deixou xoves e domingo. Lateral dereito. Imos preferente norte, despois repasamos o sur porque non temos ningún xogador, pero despois falamos tamén do sur, Estade tranquilos. Seguimos ca preferente norte, falamos agora central dereito con Álvaro Dolz, lateral dereito. Fica que a bola sempre liña de 3, por tanto, central dereito. Nun Galicia Mugardos xa entrou Fontao como adestrador nalgún 11. Ollo porque o Galicia Mugardos dorme fora dos postos de descenso. Nun partidazo na Pedreira, o seu gol partita. Está fora dos postos de descenso. Sí, bueno, dorme e seguirá durmiendo, efectivamente. Tes toda a razón do mundo. O gol partita de Álvaro Dolz, que valeu 3 puntos de euro para o cadro ferrolán. 4 vitorias nos últimos 5 partidos e só unha derrota nas últimas 8 xornadas. E ademais foi pola mínima ante o líder, ante o equipo xa ascendido que é o Montañeiros. E teño gol aí cos amigos de TV.gal. Ímolo ver. El mesmo quen recupera, perde a bola, pero mete o pé outra vez e volve a recuperar a bola, aí o vemos. E hai unha transición, vai chegar o balón aí o dorsal 17, non estaba trabucado, e gol, aí o tes. Moi preparado tamén o 11, sí, efectivamente. Xa non me acordaba nin de como fora o gol, pero aí o tes. De rexeite do porteiro, acaba marcando o gol da vitoria do Galicia Mugardos, Antón. Sí, bueno, pero é a importancia do gol, estamos nos momentos nos que estamos e son a importancia das vitorias. Dixéchelo dato, non? 23 xornadas despois é do descenso. Dende o 20 de outubro. 6 meses. Non digo dato. Que diches algún dato, pero non te estaba explicando. Os 2 primeiros, sí, que tiñas por aquí apuntado tremendo traballo de José Luis Fontao dende que chegou ao Banco da Pedreira e o Galicia Mugardos saído do descenso 23 xornadas despois, dende o 20 de outubro, 6 meses que non saían do descenso. Increíble, tremendo. Moi ben o portero despexando o medio. Bueno, o que hai. É o que hai. Agora que fago as contas, de outubro a abril hai 7 meses, non sei. Como estamos? Menos mal que só quedan 2. Pois aí está Álvaro Dolce, un Galicia Mugardos que, como dicíamos, pois durme fora dos postos de descenso, polo menos dos directos, aínda que esa vitoria do Compos pois dá un pouco de aire en canto a tema arrastres, xa o falaremos agora. 31 puntos Galicia Mugardos, 30 Ribadeo, 29 Oval, que aínda si gañou, 24 Escairón, 33 Lemos, 38 Dubra. Vai estar a cousa... Que? Hai 2 postos para 4 equipos, non? Sí, non? Porque non contamos... Oval, Ribadeo, Mugardos e Lemos, hai aí 2 postos para 4 equipos. Está a cousa... Sí. Ollo, Está a cousa tensa. Está a cousa tensa. Sí. Hai lío.
e Álvaro Dolz, que merece estrearse neste 11 galego 119. Imos agora ao lateral esquerdo, falamos tamén de ascensos. Central esquerdo, xoga do que queira, porque é un auténtico fenómeno. Se é máis Granate, reventa. Turismo pola noite con Pablo Cacheda e compañía, no Fondo Norte Podcast, un fenómeno. Alex González, que ademais pongo por 2 e ademais entrou a semana pasada, aínda que non houbo vídeo, así que pongo por 2 por segunda semana consecutiva. Estivo moi ben, marcou e asistiu na vitoria do Pontevedra ante o Laredo. Era un pouco trámite o partido en realidade, porque o Laredo está máis que desaoficiado, pero aínda así houve momentos, ia prendo Numancia, marcou Numancia, ponse o Laredo ao só un gol. Bueno, houve medio tensión aí de a ver se nos vai a jugar a festa. Ao final non, ao final houve festa da bondo, pero bueno, houve aí as súas cousas, non? O Laredo tiña baixas, o Laredo gañou, a única vitoria a domicilio da tempada foi hai 2 semanas. Quero decir, para mí o partido era un trámite, porque o lóxico era unha goleada tremendo. Logo pode haber factor presión, factor nervios, factor 10.000 espectadores, factor está todo preparado a ver se non la liamos, pero o lóxico é que a calidade, quero decir, unha cousa é un equipo que ten un proxecto para ascender a primeira federación e outra cousa é un equipo que ten un proxecto para, bueno, para non ser último, entón, pois. Toda a razón, e aínda que Jatalima acusoume onte non estiven na festa da celebración do ascenso do Pontevedra, arrepentinme porque foi tremendo, pero non estiven. Primeiro no Teucro, primeiro en Pasarón, despois no Teucro, despois na Sala Zenit, aí con todo o mundo bailando a morocha, con moito granatismo, con moita xente que evidentemente tiña esa espiña cravada do playoff do ano pasado e que finalmente este ano puido festexar. Non sei se con arrecendo a despedida de Alisson, o que lle berraron na Sala Zenit moitas veces de Alisson quédate, pero creo que ten pinta de que non vai quedar. E despois hai outro tema que hai que debatir, Antón, que é o de Iago Iglesias. Que queres debatir? Pois, home, eu estive lendo en redes sociais, primeiro que entre semana, el xa na previa ante o Laredo, lóxicamente, porque el remata contrato, non confirma que vai estar no Pontevedra do ano que ven. Entendible, porque como digo, remata contrato. Cando ascende o Pontevedra, volven preguntarlle se van contar con Iago pro ano que ven, e volve a dicir o mesmo, que hai que sentarse, que hai que ver que proxecto fai o Pontevedra, etc. Pero que hoxe a Televisión de Galicia, no recibimento na Xunta, pregúntalle a Televisión de Galicia a Lupe que vai pasar con Iago Iglesias, que se sentou xa a falar con el. E Lupe di que non, que quedan 15 días de tempada, que xa falará con el. Pois eu creo sinceramente, vendo o que lle pasou tamén ao Pontevedra unha vez que ascendeu a primeira federación hai 3 tempadas, creo que precisamente ascender antes de tempo dache ese marxe de maniobra maravilloso para poder empezar a planificar xa a primeira federación e que isto non sexa un ascensor, porque para o Pontevedra, tanto ano pasado como este, para min era obligación ascender, e a partir de aquí agora consolidar. Non sei como ves. Sí, non, estou de acordo contigo. Todo que non sexa renovar a Iago é un erro, todo que non sexa contar coa 60-70% da parte dos xogadores ou do cadro de xogadores, creo que é un erro. Creo que ten unha identidade de club, unha identidade de maneira de xogar, unha identidade de cosas futbolistas. Pero, sabes que houve unha pregunta no Galicia en Goles a Lupe sobre ese bloque continuista, porque a propia Lupe recoñece e di non queremos que nos volva a pasar o mesmo que nos pasou a primeira vez que ascendimos a primeira federación, e Andrés pregúntalle entón estamos falando de que non vai ser un bloque continuista porque foi polo que apostara a Pontevedra aquel ano, e ela di, bueno, xa veremos, non sei que, hai que miralo. Para min o bloque, o sea, eu estou de acordo contigo, sí que ten que ser continuista, pero entón tamén ese medo de o mellor hai certos xogadores que pensamos que sí que poden estar preparados por primeira federación e non o están. Sí, pero a diferencia de hai 3 anos con este ano é que esos xogadores que xa subiron hai 3 anos son 3 anos máis maiores. Eu non sei canto pode aguantar Rufo en primeira federación xogando 20 minutos ainda que sexa. Tema Churre, coa lesión obviamente complicado porque ten unha lesión grave e, bueno, pois habería que falalo. Tamén hai tanto Pelayo como Jesús Cambil teñen lesións graves, bueno, aí vai estar un pouco de certidumbre de que fai o clube, non? Entón, bueno, creo que ten unha papeleta a Dirección Deportiva do Pontevedra, a directiva do Pontevedra para encontrar ou topar a maneira de
continúe xente, pero traer reforzos de nivel que poidan consolidar o equipo en Primeira Federación. Creo tamén que moitos dos futbolistas e gran parte do 11 titular está máis que capacitado para a Primeira Federación, pero bueno, vai ser un verano intenso, longo, e que, como dixeches, pois que a 21 de abril pode estar traballando xa no... Hai que ir sentándose con Iago, iso é o primeiro de todo. Hai que ir sentándose con Iago. Se a idea do Pontevedra é, evidentemente, darlle continuidade ao proxecto de Iago Iglesias. Imaxes moi bonitas tamén hoxe no Concello, no recibimento, con moitísimo xente de Pontevedra, que evidentemente é unha cidade que falouse moito dos 2000 de sempre dos subcarros, pero unha cidade que cando lle toca pois responde, ou polo menos teño a sensación xa que vivo nela. Imaxe de Edu en riba do poste, un home que leva moitos anos aquí defendendo e facendo granatismo, a imaxe do propio Alex González tamén, esa imaxe con Norte, bueno, algo que merecía o Pontevedra despois da espiña do ano pasado no playoff, así que sí, parabéns ao Pontevedra. Dúbida global, había algunha limpa forte no plantel do Ponte ou da Unión Deportiva Ourense? Haberá algunha limpa forte no plantel da Unión Deportiva Ourense ou do Pontevedra? Non o creo, eu non o creo. Da Unión Deportiva Ourense non me... Cústame crelo, a verdad, pero... Na Unión Deportiva Ourense creo que é imposible perder un partido, es decir, un equipo que está capacitado de sobra para competir na segunda federación, obviamente con 3-4 cousas que lle sumes para pues, ter ese objetivo de consolidarse na categoría. Pero a Pontevedra creo que é diferente, porque creo que ten máis futbolistas, máis veteranos, entón, bueno, aí vai estar un pouco a dúbida. Ata aquí o Pontevedra, imos agora co centro do campo. Unha cousa do Pontevedra rápida, que na previa no Galicia en Goles con Miguel Álvarez preguntándolle a xente pola rúa que tal a tempada, moita xente que dicía, podía ser mellor. Ou non? Pois non sei como. Sí, pero non sei como. Escoitachelo como a min, que de feito mandei por o grupo, hostia, eu non sei que lle pasa a xente. Quero dicir, octavos de Copa. Subes a falta de 3 xornadas. Oitavos de Copa cargándote a Villarreal... Quero dicir, non sei Levante... os números agora mesmo, pero xogando un fútbol extraordinario durante toda a tempada. Eu creo que temos todos claro que a idea de fútbol que ten Iago na cabeza, que é moi guardiolista, evidentemente, moi de toque, moi de presión alta, moi de tal, o prime é contra o Villarreal, ou contra o Levante, ou contra o... Que foi outro? Mallorca, non? Mallorca foi? Sí. Mallorca. Ese é o fútbol que, evidentemente... En ese proxecto, en esa idea de fútbol de Iago, canta máis categoría arriba, en teoría mellor, que era algo que decía moito Alex López. En teoría, para xogadores de Bopé, a Primeira Federación ven pior que a Segunda División, porque deixan xogar menos. Entón agora, en teoría, é unha boa fórmula, non? Sí, pero bueno, eso, que me chamaba bastante atención o que decía. A ambición está ben ata certo punto, ata que sexa lóxica, e iso non é lóxico porque a tempada é tremenda. Non se pode pedir máis, quero dicir. Non se pode pedir máis. Imos co centro do campo, a este sí que se lle podía pedir un pouco máis, pero agora semella que non tanto. Terceira vitoria consecutiva, tende 11-34 sen entrar este tipo. Alegrámonos moito a áncora de Monterroso, Pabliño Antas, Antón. Onde están os que decían... Ti dixeche 15 de 15, Pola de agora 9 de 9. Eu dixen que podía facer 15 de 15. Levado 9 de 9, eu non creo que vai a facer 15 de 15. Eu creo que vai a facer 13 de 15 que logo vai a xogar un play-out. Eso é o que creo a día de hoxe. 13 ou 12, non me imagino Compos gañando en Ávila, pero sí que é certo que, bueno, Real Ávila ten un partido adiado contra Salamanca que xoga esta semana, por lo tanto vai a chegar algo máis fresco e está gañando os partidos ao final. Dende que chegou Secho, o Compos atopou o punto en Llanera marcando no 80 e pico un golazo de Cercano, atopou os 3 puntos en Laredo, bueno, xa ia gañando, pero marcou 2 goles nese tramo final de partido, e onte de novo volve a gañar no tramo final do partido entre a Gimnástica de Torrelavega, nun partido moi igualado, máis do que dio resultado, que se adiantou o Compos con este gol de Manu Barreiro nun centro na asistencia de Pablo Antas, que foi determinante. Un auténtico golazo, de primeiras, pareceme complicadísimo rematar así de ben. É a calidade que ten. Despois empatou o Primo, que lle quero ben, moito, pero empatou o partido. Despois chego, eu creo que este é o momento da tolemia, non? A xogada en xeral, que, bueno, marchan dous tipos, Laken Torres e Primo contra Javi Rabanillo. Laken Torres acaba de entrar no terreno de xogo, rómpese, pero rompe tan forte a musculatura que se queda clavado no terreno de xogo e chega esa pelota para que recupere o Compos. Non ten trocos a Ximnástica, queda con 10, marcha desconsolado Laken Torres ao vestiario e xusto cando está marchando aparece ese balón no interior da área Ximnástica que toca Manu Barreiro non sei como, que lle queda a Pablo Antas para facer o segundo e estoupar o ver o boquete de San Lázaro que
que creen a permanencia. En a conta de Twitter de Antón Vieites tedes a narración deste gol de Pablo Antas, como di, con esa secuencia na que se lesiona tamén o xogador rival, está moi ben, así que tamén parabéns, Antón, porque é unha narración que xa cho dixen en directo e gustoume moito porque foi, tes razón, o sea, foi a secuencia completa, é como que preguntanche se lle quedan sen cambios, contas todo o que lle pasou e xusto nesa mesma acción acaba en gol. Fica caola Chicharro. Moitas grazas, moitísimas grazas por esa suscripción a DBR Waldron. Moitas grazas por apoiar a Figa Cabola con ese Prime Vilalonga, sentimento celeste. Estamos falando de Pablo Antas e do Compos. A tempada que ven queremos xogar aí, di Madia Levo. Como vos facedes a rosca, a mi madriña. Como vos facedes a rosca, nos mesmos. Por certo que xa estive falando con un queridísimo amigo, cada vez lle quero máis, que estivo nun banco aí non moito, que me dicía... Como se tira o pesto, que me dicía, o fútbol galego, aínda que vai a descender o Racing, tal, non sei que, o fútbol galego está de moda. En plan, hostia. Ollo como está Galicia, 6 na primeira ref e pode haber outros 6 na segunda ref. O ano que ven que ascenda o Depor e xa temos la completa. É que ti pensas na primeira ref, se queda todo como queremos, Lugo, Ourense, Pontevedra, Ferrol. Deixeme algo? No, deixaste decir Racing de Ferrol e Ourense Club de Fútbol. O que pero estou falando de cidades. Ah, vale. Estou falando de cidades, perdón, non de clubes. No, digo segunda... porque esto fan clip para redes sociais, quero decir. No, eso. pero estou falando de cidades. Quero decir, se tía ese cómputo de cidades con Coruña e Vigo no fútbol profesional, metelle Santiago, é histórico o momento do fútbol galego, pero claro, eso, bueno, hai moitas películas e maneiras de soñar. Por comentar algo máis da segunda federación, ademais do Compos, que queda con 38 puntos nesa posición de play-out, como dicía Antón, terceira vitoria consecutiva con 39 o Coruxo, que volveu a empatar un puntiño o Compos, 2 puntiños o Coruxo por riba do Escobedo, que ten 37-35, Llanera, por riba xa o Salamanca con 41, Salamanca CFUDS, Marino del Banco 42, Valladolid Promesas 43, por arriba... Sí, bueno, hai que lembrar que na última xornada hai un Escobedo Llanera, entón, bueno, por aí eu creo que... Un 2-2 perde puntos. Claro, por onde se poden librar o Coruxo e o Compos. Entón, bueno, eu creo que tanto Coruxo como Compostela están a unha vitoria, deberían de estar en teoría, de certificar permanencia directa e play-out. E por arriba Fabril e Bergan xa moi complicado, está a 5 puntos do playoff, pero Fabril ves opcións aínda de meterse en playoff, está a un punto de Ápila e Langreo. É difícil porque, bueno, están nun pequeño baixón, non? O equipo de Manuel Pablo, o Gallá se mete no playoff, pero creo que vai a ser difícil, aínda que ten un calendario bastante sinxelo, porque xogan contra... Que pasa? Jatalim, gustaríame un especial do paso de Luisito no Compos e como se perderon 5 semanas clave. Non se pode ser así. Se Luisito xa dicía que o calendario fácil viña agora. Luisito é como Rafa Benítez. Xa lle dixo a Secho como tiñan que xogar. Por iso está engañando agora. Entón o Fabril xoga contra o Laredo. Non lle fixo gracia. E a ximnástica de Torrelavega contra 2 descendidos nas 2 últimas jornadas que quedan, mentres que o Langreo ten que ir a Salamanca, que en teoría pues, vai a xogar a vida, o Rayo Cantabria xoga contra o Coruxo, que vai a xogar a vida, o Real Ávila ten un partido menos, pero ten que xogar contra Salamanca, Compos e logo rematar en Pontevedra. Teno bastante de cara ao Fabril, pero habría que ver. Volveu saír ben da lea como caneo Antón. Primeiro eran cidades e agora con isto de o Fabril ten opcións de meterse en playoff. Continuamos neste 11 galego, imos coa banda dereita, extremo dereito, temos a un galego emigrado, temos a un choqueiro, a un redondelán, chejar en Cher, ou firmar en Cher, mellor dito, Miguel Rodríguez do Utrecht, que marcou 2 goles na vitoria do seu equipo 4-0 ante o Ajax. Pero escandaloso, o sea, este tipo. Últimas 4 jornadas, gol, asistencia, e agora os 2 goles contra o Ajax, 10-12, están empatados co Feyenoord, que non sei se xoga ou está xogando, creo que teña un partido menos o Feyenoord, na posición de eliminatoria de Europa League, de Europa League. Fase previa de Champions. Non. Seguro? 100%. De fase previa de Champions está o Feyenoord.
pero eles están en Europa League agora pero están empatados. Vale, sí, correcto, sí, correcto. Antón gambetea mellor que Ousmane Dembélé. Outro que gambetea ben é Miguel Rodríguez. Ademais, o que dicimos, foi curioso porque, bueno, a historia de Miguel pois ven un pouco dende atrás, non? Ao final marcha cedido Outrecht polo Celta, incluso chegou a estar co filial, en dinámica de filial, porque tiveron unha lesión e custoulle moito arrincar. E unha vez que empezaba a xogar moi ben, o Celta anuncia que Outrecht exerce esa opción de compra que existía e foi asinar, despedirse do Celta cunha mensaxe ademais en redes sociais coido que moi sentida, coido que non estaba escrita por ningún community manager, senón que polo menos o texto, non digo a foto ou a infografía, senón o texto era de Miguel. E foi asinar no Utrecht xa en propiedade e facer este auténtico partidazo con 2 goles e unha vitoria do seu equipo pois tremenda. Pero hai un gol que é un golazo. Sí, no, evidentemente non os poñemos por tema de dereitos, pero tedes que velos porque eu poría o resumo enteiro porque participa tamén nos outros 2 goles, o sea, ten incidencia, non en asistencia, pero sí no desenvolvemento do xogo e ollo. Meternos na grada visitante éramos 2, meu irmán e máis eu. Estivemos nese campo Galgen Ward, pretempada Utrecht-Zaragoza. Mi madriña, que exótico. No, entre ti e o teu irmán, os Willy Fox galegos, Sí. E que tal... Tedes que facer aí algo das cervezas polos campos, joder, eso estaría guapo. Sí. O que viaxa Xorxe Paz é tremendo, Buah, que animalada. Pois aí está, Miguel Rodríguez. Algo máis que queras comentar do Utrecht e do choqueiro Redondelán? A mí desexarlle toda a sorte do mundo. Dame un pouco de magua, Dame un pouco de magua. O que controla Xorxe Paz en Old Trafford é para mirar. É un pouco de magua porque, claro, tamén o li moito en redes. É certo que é ventaxista, porque ninguén estaría pedindo a volta de Miguel Rodríguez se non estivese xogando como está xogando agora, marcando estes 2 goles contra Ajax, pero sen Alfon currou, non Home, claro, currou no. Porque durante gran parte da temporada estaba que equipo sub-20. Sí, foi o que contei, que tivo unha lesión, empezou en dinámica de filial. Custoulle moito arrincar, pero por eso digo que é ventaxista, porque agora que está xogando ben, claro, todos o queremos de volta, pero custoulle moito arrincar e a xente xa estaba en plan, ves, eu xa dixen que non valía e por iso tiveron que cedelo a Utrecht. Bueno, en fin, cousas que pasan, evidentemente a mellor das sortes para Miguel Rodríguez. Menudo tándem. Unha fase previa a Champions ou algo así, unha eliminatoria, Miguel Rodríguez, Miki Villar estaría guapo. Estaría guapísima con no salí, senón nada. Home, claro, senón de que me importa a min. Ten Miguel menos nivel e aportaría menos do que fai Cervi? Non. A Miguel valóraselle por esa ambición. Xa, porque ti eres Escola Benítez, como non che vai gustar Cervi? Como non che vai gustar Cervi? Si eres de centro remate. Así que non se poden comparar, porque Miguel non pode xogar onde xoga Cervi. O boneco diabólico, onde xoga Cervi? Lateral esquerdo? No banquiño. Vale. Xoganos a destramento. No, pero sí, no carril esquerdo, en teoría. Vale. Imos co enganche que temos. Vaya chirlo que temos. Como xira a vida, O universo é unha cousa. Enganchando neste 11 galego, puido ser o bazo da xornada, pero claro, tiñamos que estar coa xente da Unión Deportiva Ourense. Ivo Amor do Paio Saco, dende 11 número 30 sen entrar neste 11 galego, e o primeiro que hai que dicir é que gañou o Paio Saco no Carral, remontando ademais 1-2. Bueno, non sei se é o primeiro. Pero o primeiro que hai que dicir, claro, que non me deixeche acabar, dixen, o primeiro que hai que dicir antes de falar de que remontou o Paio Saco 1-2 no Carral. Non escoitei o antes, disculpame. Non, pois igual non o dixen, entón. É que temos que mandarlle moito ánimo a Iván Amor, co que estivemos falando, porque puido haber opcións durante a preparación deste 11 de estar aquí connosco falando, pero pois rematou o partido cunha luxación con fisura no seu cóbado e ten que pasar polo quirófano, así que dende aquí, pois evidentemente, moitísimo ánimo para Iván Amor, que se recupere canto antes e que quede todo nun mero trámite, non? Esa operación por esa luxación con fisura no cóbado. Dicía eu que en circunstancias normais sería o bazo da xornada e falaríamos con Iván Amor, pero pois que houbo moito ascenso e moitos contratempos. Sí. É o gol da xornada, sen dúbida, e molo ver xa non lle dou máis contexto. Josiño para a dereita, coido que Vilalo que centra, e mirade o que fai
Iván Amor de Tixoira, non? Algo así, non é chilena como tal, é máis Teixoira, non? Algo así, un remate acrobático, pero é tremendo, detense o tempo, a xente coas mans na 85 caruga, para ganar. 85 para gañar ante o Sofán, ademais, que xa contou Nai como anda aí metido na pelexa polo playoff, é tremendo, e volvo a dicir o mesmo, porque xa o dixemos moitas veces, o gol de Cuadrado co Pol, o gol de... quen foi outro que marcou un golazo? No Carral foron todos. No Carral só hai golazos, o que pasa? Cada vez que subimos un gol ás redes sociais no Carral, iso vai viral, porque é tremendo. O de Cuadrado co Paulo, correcto, sí. correcto, Paulo, correcto. Paulo do Sofán que marcara ese auténtico golazo con 2 caños incluídos no Carral que só se marcan golazos, é tremendo. E así queda, o certo que coa vitoria o Paio Saco, bueno, tampouco é que teña demasiadas opcións de playoff, prácticamente ningunha, porque quedan 9 puntos en xogo, está a 8 do Santirso, con 45 puntos hai un pouco en terra de ninguén, evidentemente xa salvado, e aí temos a foto tamén de Iván Amor pendente desa operación, que agardemos que saíse o mellor posible, e unha aperta moi forte dende aquí, como digo, moito ánimo. Tamén hai que dicir que non é unha relación causa-efecto, Antón. Non é que fixera a chilena e fisurara o Cóbado. Foi noutra acción do partido. Refírome. Porque a xente pode pensar, este fixo a chilena da súa vida e acabou no quirófano. Non. Eso, cando, non sei cando foi, que tempada foi, a primeira de Iñaki Alonso, creo, no Compos, que ficharon a un dianteiro, Menxa, fenómeno, meteu un golazo, 40 metros, o doblete, no 20, 2-0 contra Salamanca. A ilusión ali, vamos a ascender tal non sei que. Fai unha celebración así, pirueta doble invertida carpada para diante, e quedou a Costa aí, pediu cambio. Eso, pasar a Yaguaire no Celta, dando unha voltereta nun bandeirín, lesiónase nun gol, sí. Son cousas do fútbol. Es que ás veces hai que limitarse un pouco coas celebracións. Non vai a ser, non te manques, que diría Alfonso Pardo, ¿no? Que non se manque ninguén. Ás veces é o mellor. Imos co extremo esquerdo. Que triple de Deidei grande. Falamos agora do equipo que defendeu tanto este ano Antón Vieites e que pouco a pouco tempo vai dando a razón. Segundo clasificado xa o estradense de Valen Jaichenko por 2 neste 11, igual que Alex González, e que un dianteiro que agora repasaremos, pero Valentín Jaichenko que foi o heroe na vitoria do estradense por 2-1 no Novo Municipal ante o Atlético Arteixo, e segundos clasificados, Antón. Segundos clasificados. Ollo, Ollo. Que non diría? Pois ti... Asegura playoff. A ver se mete outros 2 na lomba o domingo, Dima de Alevo. Vos goles deste tipo, sí señor. 2 auténticos golazos, ímolos ver xa. Son os golazos para mí o que máis me gusta do partido, a deixada de Otero. Gamarra, filtrando, non hai fora de xogo, fixen aí ese frame, e como pica Valentín Jaichenko, cedido polo Pontevedra, lembremos, e marca o primeiro. Empataría o Atlético Arteixo. Vemos la repetición desa vaseliña, desa picadiña de Jaichenko. Este é unha animalada, Este é unha animalada. Por toda 85, 82. Por toda a escadra, Por toda a escadra entre ese auténtico golazo. Gustoume Diego Fuentes, saltando no banquiño como un enajenado. Estaba preparado para entrar Diego Fuentes. E de feito entra por Jaichenko. Bueno, creo que fala un pouco do momento do estradense, da ilusión que hai na vila, do centenario, de todas esas cousas tan bonitas que van falando o TikTok de hoxe, porque mira, porque non sinto o estradense como propio, pero pon a pel de galiña, Teñen unha cita coa historia, é tremendo, o martes, este non, o que ven, íamos para aí, Sí, non? Hai acto por aí, ¿no? Hai acto por aí. Estamos invitados. Algo por aí, a ver. Estamos invitados, sí. A ver que se pode. De paso levamos ya camiseta Javicho. Home, claro, merchandising, Estaba a reventar o Novo Municipal, Hai ilusión. Pero que moitísima xente, pero eu quero os playoffs, co estradense. Logo, terá que ser o que terá que ser, pero de feito dicía Matías Levo, que lle di like en Twitter, que gustaría que subira o estradense pola tempada que están a facer e pola tempada do centenario. O estradense xogou algunha vez o playoff a segunda B con Alberto Mariano, non? Con Alberto Mariano, correcto. Con Alberto Mariano, creo que era época pandémica, cun José Piñeiro escandaloso, que creo que fai non sei cantos goles na reta final de tempada, acaban xogando playoff, e palma contra Arousa, que acaba subindo na prórroga na lomba. A memoria de Figa coa bola, hai o tes. Pois quere replicar polo menos esa rolda o estradense, e a partir de aí, pois xa veremos que acontece. Eu tamén teño ganas de playoff, teño ganas. Así vino na G2, mira, tamén se lembrou agora Catalín.
Estradense 57 puntos, 68 Unión Deportiva Ourense xa ascendida, 57 Estradense, 56 Racing Club Vilalbés, 53 Arriana que perdeu 0-4 ante o Polvorín, 50 Arousa, 50 Alondras que perdeu 0-2 ante o Betanzos. Tres partidos. Correcto, 46 Noia. Metes o Noia na pelexa ou non? Eu creo que ten mínimas opcións, ten que facer 9 de 9, pero que vamos falando, que hai un Alondras Arousa na última xornada. Sí, que en Río Revuelto. Sí, é que, a ver, a cousa é que esta fin de semana hai un Estradense Arousa e un Alondras Udeurense. Bueno, Udeurense Alondras, o sea que hai partidos para deixar puntos tanto a Arousa como a Alondras. E o Noia ven de gañar no 91 ante o Barbadás nos Carrís. É dicir, ven con esa inxección tamén un pouco de moral de a ver se nos enganchamos agora ao final. Ollo. Arousa Alondras, a última praza do descenso para quen? Estes primeiro playoffs entre galegos non me parece moito playoff. Gústame cando xogan cos de fora. Estaría guapísimo. Que pudieran ascender todos os do playoff. Claro. A defender o país. Aquí claro. Que queden galegos fora, lógicamente, pero claro. Sí. O importante é subir. Último plazo do descenso, é que o Vilalonga, ese partido adiado vai ser chave contra o Betanzos. Bueno, non podo vir aquí coa bufanda do Vilalonga e decir que vai descender o Vilalonga. No, evidentemente. Gustoume moito o partido do equipo Alberto Mariano. Creo que ten moito no banquillo. Eu creo que baixan Baladares e Barbadás. Baladares e Barbadás. Eu Arteixo e Barbadás. Aí quedan para que nos tiren das orellas nun par de semaniñas, como os do Lemos, non? Veñan os do Barbadás, que puxemos os dous e fajan. Non, es que claro, Barbadás é que teño vinculación de algún tipo con todos os equipos de abaixo, entón non sei para que me mollei, Eu tamén. Josiño xoga moito no Vilalonga, cambiou o partido, sería el San Pedro que cambiou o partido. É un escándalo, cambiou o partido. Tamén Dieguito, que marcou os 2 goles. Derbi de Vigo este finde, di Jatalim. Derbi de Vigo. Bueno, pois igual xa non digo Valadares, Derbi de Vigo que Gran Peña Valladares, non? Entendo que sí. Que Gran Peña, Viveiro e Boiro non poden estar moi tranquilos. O Boiro leva unha xeira, parecía que estaba salvado xa cando entrou Pedrosa aquí, e ollo, que se complicou de carallo. Leva 5 sen gañar, Bueno, non sei uno que fixo no aprazado, claro. Empatou a 0, se non me trabuco. Empatou 1-1 contra o Deportivo. Correcto, 0-0 foi esta fin de semana ante o Vilalonga, correcto. Está todo moi bonito, pero sí. Pero mete medo, mete medo, moita tensión, moita ansiedade. Quedan os dous dianteiros, o primeiro deles é Pablo Leonardo do Val, que comentábamos antes, este raparigo. Outra injustiza que non sexa o Bazo, que non este aquí falando connosco, porque, evidentemente, marcou un hat-trick na vitoria do Val 5-4, non é un partido de tenis, ante o Arzúa, que comentaba antes. Pero que a semana do Val, que? Tremendo, é tremenda. 4-4 contra Órdenes hai 7 días. Vence 1-2 ao Ribadeo e gaña 5-4 a Arzúa. Que é isto? Quero decir, queren facer o mega... o nivel 3000, salvándose, metendo 40 goles por partido, que non entendo. Subindo ya dificultade, que non é... De feito, esta fin de semana, corríxeme se me equivoco, pero Pablo marca o 2-2, o 3-2, o 4-2, marca Manu Pol o 5-2 e despois marca 2 goles o Arzúa. É dicir, 5-4, sufrindo ata o final. Cando xa estaba o partido 5-2, era como xa está decidido, pois al final 5-4. E ademais, Pablo, que marcou tamén ante o Ribadeo, gol da vitoria, como dicía Antón, o xoves 1-2, gañou o Val. Imos ver primeiro a clasificación, despois vemos os goles, así comentamos a o Val isto que estamos falando. No acta non lle dan o gol do 1-2, daño propia a un futbolista do Ribadeo. Bueno, o Val puxo que fora el, o árbitro hai que ter sentido común, como dille o equipito. 29 puntos ten o Val agora mesmo, a 2 do Galicia Bugardos que comentamos antes, e a 1 do Ribadeo, a 4 do Lemos, e xa moi lonxe do Dubra, quedando só 9 puntos en xogo. Esta clasificación, o equipo de Xaque Rico, que xa comentamos que leva unha boa xeira e que está dando ese do de peito nos minutos finais, e estes son os goles de Pablo na vitoria do Val 5-4, ese hat-trick. Aquí o primeiro hai un rexeite aí na área, aproveita para marcar, como sempre, imaxes de tv.gal. Víchelos ti, Antón? Sí. Dianteiro de área, mira. Outro aquí, mira, este, mira, e co calcaño, é tremendo. Sí, e ademais vino el analista de fútbol que preguntaba se lembraba alguén
un hat-trick dun sub-21. Como che gusta a lista de fútbol, O Lemos baixa, ou xa fixestes as paces? Non, as paces co Lemos sempre, as paces co Lemos. Sempre. Sí, A mí encántame Monforte, encántame a Vila. E dende o Gran Camiño máis. Sí, pero... Este é un golazo, o segundo é un Pero auténtico creo que golazo. baixan. Co Calcaño, que baixan. Mira a clasificación. Volvemos a poñer a clasificación en canto remate o terceiro gol, que este dende a frontal, 3 goles similares, pero bueno, segundo co Calcaño e este disparo que toca aí nun defensor e que acaba entrando para dentro. Non son os goles máis fermosos do mundo, pero é un hat-trick, evidentemente tiña que estar neste 11 galego. Lemos ten 33. Mira a dinámica, tío. A 3 do Ribadeo e a 4 do Val. Buf, eu non Vou a creo, mirar rivais, espérate un momento. non creo que baixo Lemos, sinceramente. Se se come ben, gusta no seu estadio e o equipo, home, claro. No, pero nese caso non sei se foi máis polo que se come ou polo que se bebe, non? Entón, cantos arrastres... Vos que partido. Que partido esta fin de semana, Cal? Ribadeo Lemos. Faíscas. Logo Atlético Escoirón Lemos e Lemos Galicia de Mugardos. Que barbaridade de calendario. Cantos arrastres hai nesta liga? Non hai ningún arrastre, descenden 4, a non ser que baixe. Bueno, ¿esto qué? Lalín, Galicia Mugardos, Ribadeo e o Lemos Galicia Mugardos. Bueno. Pues, como para mollarte, oíste? Como para mollarte aí bueno, en que vai pasar. Cantos arrastres hai nesta liga? Ningún. Só habería arrastre se baixa da segunda federación, baixa da terceira, en función de si é norte ou sur da terceira, se iría po norte ou po sur, habería arrastre sempre que, como di Antón, non ascenda o galego do playoff da terceira. Entón, en principio, agora mesmo neste momento, salvándose o Compos, que estaría en playout agora mesmo, e ascendendo o galego da terceira, non habería arrastre nin no norte nin no sur da preferente. Creo que máis ou menos Compos así quedou tería claro. Que xogar a eliminatorias, sabedes que hai 5 grupos en segunda federación, o que ten máis puntos sálvase directo. Pero cando mirei antes do partido, creo que o grupo 2 ten bastante vantaxe sobre o grupo 1. Entón, ten pinta de que o Compos ou que sexa do... O 13º do grupo primeiro do grupo dos galegos da segunda federación, en principio, tería que xogar playout por puntuación menor a outro grupo. Porque o grupo 3, mira, o Ulot está con 41 puntos. Entón son 3 máis, e quedan 6 en xogo. Pero bueno, aí está a cousa. Real Madrid C, San Fernando, aí está Juanpa, creo. Olot, Anguiano, que se mella máis sinxelo, e Compos, son os que están aí metidos ahora. Unha pregunta, os playoffs da preferente son semis e final cada liga coa súa ou cruzanse? Cruzanse. Segundo, quinto, terceiro, cuarto, cruzaos os grupos. E se baixan os 3 equipos da terceira federación do norte, non arrastra algún máis da preferente norte? Se os 3 que descenden da... Vas a ver, eu teño un problema con isto. Espera, aquí a cousa, por aclaralo, é que a federación cambiou os criterios xeográficos. É dicir, cambiou os criterios de distribución dos grupos. É dicir, antes era norte-sur e agora é por proximidade xeográfica. E iso hai que votalo. Entón, non se pode saber, ata que fan a composición dos grupos, a quen arrastraría cada cousa. Non se pode saber. Claro, pero eu non sei como é iso. É que non entendo, porque antes tiñamos claro, que xa o dixen isto por audio unha vez no grupo. O norte iba por norte, pois iba por norte. Claro, no, si era Coruña, Ferrolterra e tal, pero e as por agora, norte. Con isto das proximidades xeográficas, o problema aí... O lógico que vai para o norte. O problema aí é igual o de norte ten máis puntos que o sur. Claro, pero por eso digo que depende da distribución que fagan. Como está dicindo a xente no chat, non é grupo norte, grupo sur, aínda que teñamos o deixe de dicilo tantos anos, grupo norte, grupo sur, é grupo primeiro, grupo segundo. Aquí a cousa é que depende de como organicen os grupos da vindeira tempada, pode haber un arrastre nun sitio ou noutro. Depende de... Pero que lógica ten descender os equipos cando faz a composición de grupos do ano que ven? É que non ten ninguna lógica. Chegas a reunión aí, ti tan tranquilo, quedo na preferente tal, non sei que. Toca o meu grupo do revés e vou a primeira Galicia. Non ten sentido. Eso non ten sentido. Ti non podes sentarte nunha reunión con 21 así, 21 cadeiras para 20 equipos. Así non pode ser. Terán que comunicarlo antes en función dos plans. É que claro, antes desa reunión que ti dis, hai uns como se di, home? Unhas opcións que propón a federación. A federación propón antes da reunión 3 modelos de distribución dos grupos. Entón, ten que haber algún punto onde especifique quen descende antes dese tema.
que por suposto non me vou a ler porque non me vou a meter no... Que en teoría na normativa da Futgal pon que non hai arrastres este ano por esa distribución xeográfica, a non ser que baixe o da segunda federación. Entón, se non baixe o da segunda federación xa non hai máis leas, porque vai seguir igual a distribución xeográfica que este ano. Sí. Estamos aquí falando por falar. Como sempre, o falar non ten cancelas. Pechamos este 11 galego 119 con Lautaro de León, que tamén pongo por 2 neste 11. Puido ter entrado Borja Iglesias, pero o Celta... Que podería ser o bazo da xornada. 2 goles e unha asistencia na vitoria do Andorra 5-1 ante a Ximnástica Segoviana. Dixo non ben? Dixo non ben. Sí, correcto. Dai, Antón. Sí, bueno, nun partido importante, non? No Estadio Nacional de Andorra. ¡Ole! Hai que preguntarlle, teño ganas de entrevistar a Lautaro, a ver se foi a comer ao restaurante de Messi en Andorra. Ah, sí, o que pongo vino, o que pongo balón de oro este que custa unha pasta, que é un postre con chocolate por dentro, sí. Con todo aí cheo de cousas aí, que escándalo, pero sí, nun partido importantísimo, eu creo, para o equipo que preside Gerard Piqué, porque avasallou unha Ximnástica por 5 goles a 1. Faime graza que ti tes ganas de preguntarlle a Lautaro se comeu o balón de oro de Messi, eu teño ganas de preguntarlle se tributa aquí ou tributa lá, que tamén é unha boa pregunta. Sí, non. Mellor que non pase por aquí. Eso, que meteron 4 goles na segunda metade, con 2 claros protagonistas. Manu Nieto, o cordobés, que fixo un hat-trick, e o noso Lauti, que marcou o primeiro, o cuarto, e asistiu no quinto. Este é o primeiro, este é un golazo. Está dado a volta por tema copyright como sempre, marcou coa dereita, a esquerda tena para apoiar o amigo Lauti, pero non, é broma. Aquí, fíxate, non sei se puxeches a repe. Mira como se marcha ese tipo, non sei quen é. Esa arrastrada, esa pisadiña é tremenda, é de FIFA. Esta é asistencia, 2 goles e unha asistencia. Está moi ben. Non é o hat-trick de Borja. Ese toque final é tremendo, ese toque final para o hat-trick, para facerse o espazo e asistir. Mira, yo tes, mira. Tic. Ese último toque antes de darlle coa dereita, xa me estou liando por darlle a volta aos vídeos. Tremendo, así que 2 goles e unha asistencia. O portonovés máis uruguayo, non? Que sí. o guacho Lautaro de León por 2. A ver se xogamos con el a Clubes Pro e con Dadín, macho, que estaba prometido iso e ao final non houbo maneira. Quedamos de falar con el a próxima vez que marcara existira, pero claro, había moitos ascensos, era difícil. Tantos que estamos agardando para playoff. Outra cosa que nos deixa Andorra despois dese momento, pero bueno. Tamén é certo. Tantas cousas que quedaron no tinteiro hoxe, tantos protas, tanta xente coa que nun principio podía ser que faláramos e finalmente non. 4 porteiros para meter. Sí, é que 22 11 galego, o que hai. Falta a clasificación da primeira federación, claro, que non comentamos nada. Isto mellor non velo. A ver, imos primeiro con Andorra, de Lautaro, que está con 50 puntos, quinto clasificado na posición de playoff. A partir de aquí, 46 Celta Fortuna, vaya golazo que marcou o amigo Óscar Marcos, tremendo. Óscar Marcos, sí, ¿no? Sí, Óscar Marcos, sí. E que, sabes que me pasa? Que confundo a Ángel Arcos e a Óscar Marcos, porque pola cacofonía máis que outra cousa. Cacofonía, claro, non polo estilo de xogo. Cacofonía é cando, por exemplo, rematas Vale. Celta Fortuna 46, Ourense Club de Fútbol 46, derrota despois de moito tempo do Ourense Club de Fútbol, Arenteiro 43, Lugo 42, que gañou no Anxo Carro con esas paradas de Lavín e con un recital tamén de Dani Vidal. E o gol de Raúl Jiménez. Xa está. Hernández, correcto. 42 o Lugo, 2 por riba do descenso, 3 por riba do descenso Alenteiro, quen o diría. 6 por riba do descenso e a 4 do playoff, o Ourense Club de Fútbol, o mesmo que o Celta Fortuna. Que queres comentar? Semana que ven Arenteiro Lugo. Sí, señor. Algo máis? Empate, firmamos, non? Eu creo que non xogan un empate, un punto máis para cada un. Que teñen que facer 48, 49 canto antes, porque a zona baixa mete medo, o Sestao mete medo, que está nunha dinámica tremenda, e que vai ir para arriba. O Real Unión sí que creo que, ainda que quero ven a Víctor Emil, non me gusta moito os tintes. Unionistas non me gustou nada dende que chegou no Estrador, absolutamente nada. Male que tiveron as súas para gañar contra o Arenteiro, que estiven facendo o partido para ver 100 goles. E bueno, que se salven, que acabe isto non o quero ver. Isto que acabe xa, que se salven os 4 e veña. E seguimos. Pois así quedará 11 galego 119, penúltimo da tempada 24-25, Mini Bugui, Álvaro Dolz, Alex González, Raúl Champi e Viti Nieves, protagonistas do bazo da xornada, Pablo Antas, Unai Peón, xogadores ata da xornada, Iván Amor, Miguel Rodríguez, Valen Jaichenko, Lautaro de León e Pablo Leonardo. O Arenteiro ven en Barrena, que acaba a liga xa. Toda razón, fíxoselle longa como a min as noites, Antón, que ás veces fanseme un pouco longas. Non estou moito de acordo contigo. A
Aí está, perdón, que tiña posto de Unai Peón de antes. Perdón, xa estamos por aquí outra vez. Vouche poñer o primeiro plano porque logo dis que cando recorto TikToks que che Non fago quero primeiros planos. No, por iso. Vouche poñer ben, en plan, aí como a mí. Tranquilo, tío. Vale. Tranquilo, tío. Vale. Porque temos que falar antes de que vos digamos quenes son os adestradores, que xa vos anticipamos que non hai votación, decidimos nós, como dixo, quen o dixo? Foi o Prepa, non? Sí. Que era unha ditadura, non sei que eles Ditadura democrática, eles votan e nos eu mando. Moi ben, pois nós igual. Hoxe non vota ninguén polo adestrador porque xa os temos decididos nós. Temos que falar dos destacados que cariñaron entrar neste 11, primeiro os vídeos. E os vídeos empezamos por dictadura forzada esto, totalmente. Polo golazo de Diego Santín na vitoria do Viveiro en Cantarrana 2-0 ante o Racing Vilalbés. Aí tamén medio de Teixeira, non chega a ser tan bonito como o de Iván Amor, pero bueno, un bo remate aí de primeiras. Tamén marcaría, por certo, un bo gol Lucas Fanego. 2-0 gañou o Viveiro en Cantarrana ante o Racing Vilalbés. Preferente Sur, que non comentamos nada neste 11 porque non entrou ningún xogador, pero temos que comentar a vitoria do Choco 0-2 no Lourambal ante o Porriño, e este gol de Óscar Pardavila. Aí a definición de primeiras, un fungueirolo, excepto que toca o porteiro, que coido que é Nucho, se non me trabuco, pero golazo de Óscar Pardavila 0-2, e o Choco que é unha bombona de oxígeno, porque agora vemos a clasificación tamén os resultados. Tremendo, porque se estaban complicando moito, e con isto collen un chisquiño de aire, veremos que acontece. Esta foi a xornada na Preferente Sur. Verín 1, Pontevedra B 1, Portonovo 1, Barco 1, Centre da Academy 4, Lántida Matamá 2, Céltica 3, Unel de Pontereas 0, Beluso 0, Atios 1. Adri Barraca Chicharro por toda a escadra. Pome, niño, pínchame. Tres finais, eu elixo crer a la Moaña, di Adri Barraca. Correcto, que non comentamos, non entrou ninguén do Moaña. Iba a entrar o Mar, que non o metimos cando marcaron o hat-trick entre semana, metimos a Guimeráns. Ia entrar tamén esta fin de semana, pero que ao final que non nos cuadraba moito. 8 vitorias seguidas, Edu Charrín tampouco está nos adestradores, Que malos somos. Grazas, Adri, por apoiar a Fica coa bola. Evidentemente, o que está pasando no Llagas por Juncal. A mellor das sortes pro Moaña, que volveu a gañar esta fin de semana. E que vai entrar en playoff. Porriño Industrial 0, Choco 2, Cultural Areas 1, Moaña 5, con 3 penaltis, pero 5, Ollo con Moaña. Atlético Arnoia 3, Rápido de Ouzas 0 e Umia 1, Xuventude de Cambados 0. Barco 64 puntos, a 5 do Céltica e do Atios, que están empatados con 59-55, Beluso 52, Moaña empatados co Cambados e co Cultural Areas. Ata aquí a lea no playoff, non? A partir de aí xa sí. Son outros tintes, pero ese triplo empate entre Moaña, Cambados e Cultural Areas é tremendo a falta de 3 xornadas, e ollo co Beluso porque está só a 3 puntos, non se pode despistar, e por arriba pois Céltica e Atios pendentes de que o Barco pique algo máis para poder axixar o posto de ascenso directo, que xa para min semella que o Barco está ascendido. Xornada 33, Beluso, Moaña, Areas, Cambados. Ollo, decidido a Liga xa ou hai Liga? Acabamos de comentarlo, eu creo que é decidida. Sinceramente non vexo o Barco pinchando. O Barco eu creo que volve a terceira federación. Bueno, xa o dixo Antón a Alex Vázquez outro día, que el vía o calendario do Barco e non vía ningún que podiese perder. Por de agora empataron. O primeiro aí ante o Portonovo xa empataron en o 95, por certo, Non hai que empataran no 60. O Barco retorna a terceira federación, Adri Barraca moi decidida. E por abaixo, que tamén hai lea, tamén hai lea das boas. Falábamos do Choco con ese gol de Óscar Pardavila. 34 puntos ten o Choco, 33 o Umia, 33 o Unel de Pontereas, 33 Berín. Matamá e Rápido de Bouzas xa sen opcións. Que? Por abaixo, deixa un minuto, Hai que... Porriño medio complicouse. É certo que está aínda, a ver, está a 5 do Choco e 6 do... Nada. Pero ollo, Por abaixo é complicado, porque ningún ten que xogar contra o Rápido de Bouzas. Ningún dos que está metido no leo. Entón ninguén ten 3 puntos en teorías sinxelos. Que pasa no xuvenil? Marchou xente ou hai algún lío? Marchou Vicente Schneider no inverno, que levaba unha morea de goles, un futbolista tremendo por Racing Vilalbés. Non sei se marchou alguén máis ou se hai Lea, pero... O que está claro van para baixo. Eu se me teño que mollar, para min sálvanse Berín e Choco. Sí, para mí tamén.
descenden Umia e Xuvenil de Ponteareas. Pero, evidentemente, estos son prognósticos sen ter nin ideas, sen ter nin puta idea que é o que somos aquí nos en Fica coa Bola. Pois así está a cousa, bo repaso, metimos unha cera de repaso hoxe tremenda. Antón, Jatalín quere que o mércoles. eu estou con Anxo. O Umia ven moi ben, iso é certo, ven en boa dinámica, pero que Ángel vai sempre aí a Barrantes, como se chama? A Bouza, o campo do Umia. Nunca nos termina de contar algo aí positivo, non? Como que... Sí, pois é que xa que pasa, que os partidos son a 12 da mañá. Tamén pode ser, claro, é moi cedo. Domingo ás 12 da mañá é que iso é unha faena. Non invita a preguntarlle que tal o partido. Claro, exactamente. Quen máis acariñou entrar neste 11, Antón, ademais de Santín, Pardavila e a repasa preferentes? 2 minutos seguidos que para algo os fixen, Veña. Oxe, sí. Borja Iglesias, lógicamente, meteu 3 no atraco do Barcelona 4, Celta 3. Puric, Álvaro Jiménez e Jesús Ruiz no Racing, que venceu ao Eldense na Malata. Marcos Lavín e Dani Vidal no triunfo do Lugo ante a Real Sociedade B por 1-0. Antón Escobar, que marcou 2 na Cultural Leonesa, que venceu 2-1 ao Nastic na segunda federación, un día máis no Compos. Javi Rabanillo, tamén Manu Barreiro, Igor Irazu no Pontevedra. Na terceira, Ángel Fernández Casanova no Betanzos. Xa falamos de Santín no Viveiro. Hugo Padín, tamén falamos del no Lugo B. E o gol partita de Alex Sánchez no Barbadas 0. Noia 1 e Iñaki Martínez. Alex ou... No... Alex. Axel. Dixen Alex. Sí, vale, sí, perdón. Nada. Axel Sánchez. Perdón. No Barbadas 0 no Iaún. Iñaki Martínez no triunfo que devolve a Arousa ao playoff. Na preferente norte, Roy Rama do Ordes, Mario Sebane do Santirso, Rubén Sande do Montañeiros e Óscar Remuñán no Sigu. E na preferente sur, comezamos. No Moaña, Omar Conté, David Fraga e Mauro Nores na 8ª victoria consecutiva tras vencer 1-5 ao Cultural Areas. Hugo Alén, o porteiro da Lántida Matamá, que asistiu nun tanto dos 2 do seu equipo, malia que perderon 4-2 ante o Center. Kevin Tumbeiro e o seu hat-trick que serviron para tumbar ao Rápido de Bouzas. Tombar sería en galego, tombar, creo. Xa, pero rimaba, a cacofonía era con tumbar. Nese Atlético Anoia 3, Rápido 0, Iker Escudero e Óscar Pardavila no Choco. Do Porriño 0, Choco 2, para que sorrían os choqueiros. Alex Guillán e o seu gol partita no Umia 1, Xuventude de Cambados 0, onde tamén destacamos a Johnny. Santi Figueroa no triunfo do Céltica, que se pon a 5 do barco. Quen che dixo? A de Santi, quen che dixo? Iñaki Martínez. Dai. E no Portonovo, Timo e Antón Alarcón no empate a un sen Baltar ante o Barco. Na primeira Galicia temos tamén a Pablo de la Torre, que é un rapaz juvenil e marcou un golazo, o primeiro, por certo, do Ribadumia 5, Soutomayor 0. Parece que Anxo fai a elección e Antón recita de carreiriñas sen ter nin idea do que lee. Non é certo. No, a elección facer a vos. Efectivamente. Nos comentarios en Instagram, en Twitter. Isto todo que acabades de ler é o que nos chega a nos a Instagram, a Twitter e o resto de redes sociais de Fica coa Bola. E a partir de aí nos, entre o que vimos da xornada máis o que nos mandades vos, pois facemos a elección dos 11 protagonistas e o resto vai para o que eu lle chamo caixón desastre, que son os destacados que querían entrar, porque é certo que son tantos nomes que ás veces non sabes nin que equipo xoga. Hai xente que só escribe un nome, ao mellor só pon Álvaro, e ti dis, Álvaro está no... En fin, isto son as cousas que pasan. Adestradores, non hai votación... Como Diego Dadín, que puxo... Non sei que puxo. Puxo Diego Dadín, porteiro Portonovo, destacou a Hugo Alén, porteiro da Lántida Matamá. Moi ben a cámara. E puxo Hugo Alén, que asistiu, ou algo así, Hugo, que asistiu contra non sei que. Yo, podes poñer Hugo, coma, da Lántida Matamá, coma, que asistiu contra. Sí, claro, ti queres que che fan o traballo inteiro tamén, que che fan o guión, se queres. Adestradores da xornada, temos 4, non podedes votar. Jairo Arias por 3, ascenso do Atlético Coruña Montañeiros. Bruno Cid do Antela, que comentaba antes Roberto Carlos, que regresa preferente só un ano despois. Ademais, un equipo que xa o comentamos, que defende o galego, iso é maravilloso, fala en galego, é un equipo en xebre, é dos que mola, así que moi ledos polo Antela, que regresa preferente só un ano despois. Borja Fernández, que ascendeu co Unión Deportivo Orense facendo historia. Por suposto, o arquitecto guardiolismo Iago Iglesias, que tamén ascendeu co Pontevedra. Son as 4 opcións, son os 4 adestradores da xornada dun 11 galego que, lembremos,
quedara así: Minibugui, Alex González de Raúl Champi, Viti Nieves, Álvaro Dolz, Pablo Antas, Unai Peón, Iván Amor, Miguel Rodríguez, Valen Jaichenko, el autor de León e Pablo Leo. Por certo, se alguén que está no chat non viu o vídeo de Miki, o vídeo de Fica coa bola nos cuartos de final da Conference League coa familia de Miki, con Miki en zona mixta para Radio Galega, é un auténtico sinvergoña, un auténtico sinvergoña. Vémonos! Grazas ao Vilalonga, no vindeiro vídeo directo. E grazas a vos de Fica coa bola.